Vale, xa me diste. Como no anterior que... Pero aquí non entra. En cales? Dime que puntos entras. Non entra nin no 3, nin no 4, nin no... E o 2 tampouco. O 2 nada, que a dación xa entramos directamente aquí no 6, que tampouco creo que entre moito. Vale, de acordo, venga. Podemos empezar? Moi bons días a todos e comenzamos o pleno ordinario deste mes de xuño. O punto 1 é a aprobación se procede da acta da sesión anterior. Temos algunha suxerencia ou algo? Entón, pois, pasamos a votala. Votamos a acta da sesión anterior, que é o punto 1. Iria, faltarme ti. Tere. Vale. 20 votos emitidos, a favor os 20, queda aprobado por unanimidade. Imos co punto 2, decretos de alcaldía, dación de conta ao pleno. Ten a palabra o señor secretario. Bos días a todos. O señor alcalde presidente dá conta da relación de decretos que dictou dende a data da anterior convocatoria da sesión plenaria de maio ata este martes, que foi cando se convocou esta sesión ordinaria, en concreto dos decretos 435 ao número 531. Quedan enterados, teñen copias e non poden obtelas. Moitas gracias, señor secretario. Punto 3, modificación de decreto, expediente extraordinario número 4. Díceme que votamos directamente. Votamos entón. O 3, non? Si, votamos o 3. Punto 3. O punto 3 é a modificación de decreto extraordinario número 4. 20 votos emitidos, a favor os 20, apróbase por unanimidade. Imos co punto 4. Expediente 2733, modificación de crédito de referencia de crédito número 4T. Votamos tamén. É o punto 4. Sí, votamos. ...20 votos emitidos, 11 a favor, ningún non e 9 abstencións da oposición. Imos co punto 5, expediente número 2651, recoñecemento social de créditos número 21. Votamos xa. ...20 votos emitidos, a favor 11, e en contra 2 do BNG, abstención 7 de Compromiso máis do PSOE. Sí. Imos co punto 6, expediente 2577, adhesión do Concello de Lalín á rede de entidades locales gandeiro-cárnicas. Perdón. Ten a palabra Marcos Mariño, o concelleiro de Medio Rural. Ten a palabra, Marcos. Bo día a todos. Hoxe traemos este punto que, coa súa aprobación, vai supoñer a adhesión do noso Concello á rede de entidades locais ganadero-cárnicas, unha rede creada pola FEN xunto co Foro Gandeiro Cárnico, que agrupa asociacións como a SICI, Avianza, Intercum, Interovich e Provacuno. Trátase dunha rede que ten como obxectivo principal defender e promover a actividade gandeira e apoiar o mundo rural. Preténdese potenciar as políticas dirixidas e orientadas ao rural, así como ofrecer servizo de asesoramento, asistencia técnica e formacións especializadas aos seus membros. A verdade, non imos enganar a ninguén. Estamos á expectativa de ver en que se traduce esta rede e cal vai ser a súa eficacia real. Sin embargo, entendemos que nace con bons obxectivos ambiciosos e, ademais, cun custo económico cero para o noso Concello. Temos constancia de que moitos concellos xa están adheridos, como
Utiel, Guijuelo, Oviedo, Huesca, xa forman parte desta rede. Sen dúbida, Lalín debe estar presente como un concello de referencia no sector agrogandeiro. A partir de aí, co tempo, faremos balance e veremos o rendemento que lle podemos sacar ou non. O importante agora é estar e logo, se é posible, tirar beneficio para o noso sector, e que é un dos grandes motores fundamentais deste concello. Moitas gracias. Gracias, Marcos. Alguna intervención? Ten a palabra Ariana. Bueno, evidentemente nós temos unha gran riqueza agrogandeira no noso concello, no noso país, que agora mesmo están aproveitando outros máis que nós, xa non digo polos consumidores, que tamén, senón tamén polos produtores, que neste caso, con este tipo de iniciativas, eu creo, destinadas a que os nosos produtos se consuman a nivel local, e non fagan grandes percorridos, se beneficiaría moito, cambiaría totalmente o futuro do sector, eu creo. Pero aí tamén temos que, aparte de aceptar este tipo de propostas, que están ben, xa digo, traballar un pouquiño polo sector, non asfixialo como se está facendo. Nós podemos estar a favor ou non, pero os datos son os que son, o noso sector agrogandeiro está en decadencia, aínda que as producións sean maiores. O Partido Popular o que fai é favorecer grandes producións concentradas que eulin a moción, e a verdade é que apártanse bastante da soberanía alimentaria da que se fala nesta moción. Entón, dependemos totalmente de insumos externos, de importacións de todo tipo, e máis, o noso compañeiro do BNG, Mini, estaba sempre insistindo en que se tivésemos que consumir pan do noso propio trigo, teríamos pan en Galiza para un mes. Entón, evidentemente, dependemos moito do exterior, e eu o que creo é que hai falta de planificación, falta dunha rede forte de distribución, porque, evidentemente, os produtores poden ser locais, pero non lle podemos cargar aos produtores coa, valga a redundancia, carga de que distribúan o seu produto. Temos que saber canto produto se vai precisar, se poden aportalo, digamos así, e iso eu creo que dende o Concello podemos ter moi boas iniciativas e moi bons intentos, pero quedan en intentos, porque realmente o que fan falta é modificar a Lei 9/2017, que nesa lei o que se favorece é un baixo prezo dos produtos, en vez de meter, como vos decides na vosa mesma moción, en vez de meter cláusulas sociais, cláusulas medioambientais, o do carbono, o do comercio de proximidade, todas esas cousas, eu creo que o que necesitamos é unha transformación de todos os axentes. E a mí o que me resulta curioso, e con isto acabo, é que fai 2 meses, o BNG presentou no Parlamento unha iniciativa que parece tal cual calcada. Se eu lía, se non era calcada, era moi parecida, da compra pública alimentaria, para que, residencias, coles, hospitais compraran produtos de proximidade. E o Partido Popular votou en contra desa iniciativa. Entón, eu non sei se isto vai chegar a Santiago e vai volver de volta, que é o que me parece, porque senón, donde digo, digo Diego. Nada máis, e moitas gracias. Gracias, Ariana. Turno para o PSOE. Non. Turno para compromiso? Non. Marcos, tes a palabra. Ou queres que xa remate eu? Ben, pois xa remato eu. Ben, en cousas como estas, se alguén é escéptico é un servidor, porque o gato escaldado da auga fría fuxe. Pero as cousas, se non nos poñemos nelas, non funcionan nunca. Poderán funcionar ou non. Ariana, non te preocupes por se nos van tirar das orellas no partido, que xa che garantizo eu que non, que poden non lo dicir, pero eu non me vou dar por aludido. O que van votar en contra. Non te preocupes que non é do caso. Pero en todo caso é como cando montamos aquí a Mancomunidade hai moitos anos, pois contábamos que a Mancomunidade fixera moitas cousas, e ao final fixamos un equipo de bacheo. Ahora temos 2, algo melloramos, pero nada que ver que a Mancomunidade o que debería ser. Pero, sin embargo, se non a tuviéramos montada,
Ahora non podíamos ir a esa segunda fase, que eu non dou estado quieto e quero ir, e que eu estou convencido que imos convertir a Mancomunidade de Deza en algo importante, parecido a do Salnés. Temos un espello no que mirarnos. Isto é o mesmo, probablemente ao mellor non valga para moito, non o sei. Non o sei, probablemente non valga para moito. Eu, cando me propuxeron isto, preguntei isto que viña sendo. Pepe, poderlle dicir que os días que temos pleno o da desbrozadora desbroce arredor do Larín Arena. Ya está saliendo carne. Bueno, é igual. Ben, o que quero dicir é que, a ver, estas cousas poden dar de sí ou non. Non pasa nada, deixa. É que fai calor e ten que estar aberto. Non cerredes, que senón afogamos aquí, Ben, en definitiva, o que quero dicir é que eu tampouco teño moitas esperanzas de que isto vai a funcionar, as cousas como son, pero en todo caso, adherirnos a esta rede eu creo que é positivo, independentemente de que despois valga para máis ou valga para menos, pero inicialmente eu creo que podemos polo menos darlle o beneficio da duda, e se vale para algo, San Antón, e se non, como digo o refrán, a Purísima Concepción. Así que a ver se sacamos para diante este expediente, e logo, cando haxa esas entidades locales empecemos a traballar, algunha cousa, algunha idea boa, ao ser unha cousa tan plural, pode sair de aí, e eu confío en que algunha cousa valga a pena. Así que, sin máis, vamos a votalo entón. Faltame un. Ahora. Votos emitidos 20, a favor 19 e unha abstención de Anxo Álvarez. Equivocache, te queres cambiálo? Dai logo. É a favor? Cambia, aquí non me cambia, pero tiña que cambiar. Dalle a favor. Ahora, xa está. Ahora xa... non. Bueno, é igual, é a favor, é unanimidade, César. 20 votos emitidos, os 20 favorables, apróbase por unanimidade. Moción do grupo, o punto 7, moción do Grupo Popular en defensa do Estado democrático e de dereito en repulsa da corrupción que afecta a contorna persoal e política de Pedro Sánchez, presidente do Goberno de España. Antes de nada, nos aguantamos as vosas. Antes de nada, dicir que esta é unha moción de partido. Como vedes, non é unha moción de Lalín típico. Pero eu tamén son disciplinado, dentro do que cabe, e procuro fazer as cousas que non mandan do partido. Esta é unha moción típica do partido, que a fixo para toda España, e que nos dixeron aos concellos que a presentáramos os que son alcaldes e os que son portavoces, portavoces, independentemente do trato que leven en cada caso. Entón, nos vamos a facer esta moción do partido que, ben vedes que é un motivo polo que está caendo a nivel nacional, non é por outra cousa, e creo que ten sobrada importancia o feito que está pasando en España, que como xa estamos anestesiados, parece que é normal, pero non é moi normal o que aquí está pasando. Ten a palabra o noso portavoz Avelino Souto. Bueno, bons días a todos. Eu quería empezar por dúas aclaracións. A primeira, e digo desde o maior respeto e sinceridade, e digo porque o sinto, eu estou seguro que os tres concelleiros, que neste caso é aquí do Partido Socialista, que son persoas honradas, e que as que no personal teño boa relación, pero eso non implica, como no pasado puido tocar a outros, que agora están no partido que están e a situación é a que é. E, aínda que a relación sexa boa, temos que alzar a voz e facer un grito pola situación que se está a vivir neste país e polas xestións que está a facer o Goberno. E tamén lles pido, dito isto, que sexan valentes e que vostedes tamén alcen a voz como moita xente do seu partido, incluso como o alcalde de Ames, que recentemente decía que se convocaran eleccións. O sea, que temos un alcalde socialista aquí ben preto que alzou a voz. E digolles isto para que non fagan vostedes como a fábula do rei Espido dentro do Partido Socialista, que ven todos que isto non vai para ningún sitio, que o goberno está máis que morto,
pero ninguén se atreve a decir que o rei vai desnudo ata que ve un neno. E teñan cuidado, porque ao mellor o Partido Socialista, como din algunhas voces, o que vai acabar o rei Espido é levándose a vostedes todos por diante. Porque é bastante probable de que pase, e dino xa a xente do seu partido que non o digo eu mesmo. Tamén quería aclarar que, como ben dixo o alcalde, esta é unha moción de partido. Pero é que é tan grave a situación, tan grave, que nós creemos que é importante que en toda España, en cada recuncho, se alce a voz pola situación que estamos a vivir de país. E non é só pola situación dos casos de corrupción, que son totalmente escandalosos e, se me permiten, hasta grotescos, e a veces hasta parecen creados por torrente a situación e o nivel de, xa non sei como calificalo, senón é que non damos seguido as pantallas deste país de noticias. Fai nada que quedamos sin luz, xa non estamos falando deso, porque xa sucederon tantas cousas desde ese día, pero foi outro día, foi hai nada que quedamos sin os trens, foi hai nada que salaron os casos de corrupción da Europa, con Venezuela, en prostíbulos. O sea, é tal a comedia, por desgracia, que os españoles somos incapaces de seguila. Pero cal é o problema de todo isto? A parte de roubar, da situación do noso país, é que España non se está gobernando. As cousas non andan, os proxectos non saben adiante, os concellos estamos sin saber moitas informacións, os ciudadanos ven como a vivenda está disparada, os ciudadanos ven como por un lado lle din que subiu a súa vida, que subiron os salarios medios, pero como está a cesta da compra, como está o poder adquisitivo das familias, porque mentras están roubando, se está facendo todo isto, este é a realidade do país. E mentras, a maiores, temos outro capítulo paralelo que son os capítulos da distracción, creados en Moncloa. E con que nos distraen? Pois intentan nos dividir coa OTAN. Por exemplo, esta semana, hai unha semana ou dúas intentaban nos dividir co idioma, algo que nunca houve ningún problema nas conferencias de presidentes, e para entretenernos, pois tuvéronnos divididos co idioma. En definitiva, que levamos 7 anos prácticamente sin gobernar, agora xa nunha situación límite, intentando entretenernos a xente, é o máis grave, dividindo o país. Sobre todo, con estes temas, e ademais, bueno, nós roubamos, equivocámonos algo, pero non goberna a ultradereita, nin goberna a dereita. E a maiores non convoca eleccións porque teño que protexer a España da dereita e da ultradereita. Eu creo que, primeiro, terá que haber eleccións e, segundo, os españoles, os galegos e os galinenses, protexémonos cada un individualmente a nós mesmos, votando o que consideramos necesario para cada momento. Eu pídolles que ante esta situación, ante unha legislatura que está totalmente rota, e non o decimos nós, dino todos os socios, eu onte pola noite escoitaba de Coalición Canaria e dixo que xa daba a legislatura por totalmente rota. Entón, eu digolles que convoquen eleccións, que deixen de facer o ridículo, que deixen gobernar a quen sea para que veña e se poña a traballar nos problemas da vivenda, nos problemas da cesta da compra, nos problemas dunha inmigración rota, que hoxe día de hoxe temos uns problemas enormes ca inmigración, e que se convoquen eleccións e que o país, que España, decide que goberno quere. E tamén, como último, fagolles unha aclaración, e cada día que escoito os seus discursos teño máis claro, non nos teñen que protexer da ultradereita, porque a ultradereita xa puxo a Pedro Sánchez da Moncloa co apoio do BNG, que sempre está por aí, como a quen que non está, pero tamén é Pedro Sánchez, gracias, presidente, gracias ao bloque. Non, gracias. Pero os de vos non. Non. Vale. Ben, turnos para intervir, turnos. A ver, e vos fostes un necesarios. Está ben. Paco, vos intervides. Ariana, tes a palabra. Sí. Bueno, eu vou empezar cun refrán que é moi utilizado na miña casa, que andan os ladróns atrás dos que rouban. Primeiro, que estas batallitas a nivel municipal non teñen ningún tipo de sentido, xa denota o interés que tedes vos polos asuntos de carácter municipal, que é máis ou menos ningún. Eso para empezar. E logo, que claro, xa dixo o noso alcalde que onde hai patrón non manda mariñeiro, e ben, hai que metela, ainda que faga falta falar de calquera cousa importante no resto do concello. Pero, bueno, o caso é que
falaba o portavoz do Partido Popular de que dividir para multiplicar e sumar, pois o Partido Popular casos de corrupción, porque isto parece unha competencia, a min dá a sensación de que é unha competencia de tú máis, ti ter máis casos de corrupción que a min, eu menos que a ti, a ver quen gana, do bipartidismo español, que ao final é o que é, estándolo demostrando, e aquí, pois, líbranse poucos. Estades dando un espectáculo lamentable todos, non me extraña que a poboación sufra dunha desafección política e suframos dun descrédito político severo, porque é normal, porque ver isto non ten traza, e o caso é que para mandarlle ao veciño barrer a casa tens que tela túa limpa, non sei se recordan que 12 ministros de Aznar foron imputados por corrupción. O goberno de M. Rajoy, que siguen os compañeros do Partido Popular sen saber quen é, caeu pola Gürtel, andivestes a martillazos cos ordenadores, non sei canto papel se trillaría na sede do Partido Popular, e agora toca lloso, bipartidismo español en estado puro. Nós pedimos, como a sempre, sea quen sea o que corrompe, sea quen sea o corrupto e sea quen sea o corruptor, que se investigue estas últimas consecuencias, que se den as explicacións correspondentes, que é o que pedimos sempre, a diferencia de vostedes que, según quen sexa o corrupto, queren explicacións ou non, e exixiremos, como exiximos sempre, depurar responsabilidades, que ninguén se poida aproveitar das institucións para lucrarse de xeito persoal, ninguén, e dicir que, bueno, pois dende o BNG levamos 40 anos de traxectoria e non tivemos ningún caso de corrupción e ningunha persoa imputada por corrupción nin condenada. Entón aquí, pois, quen este libre de culpa que tire a primeira pedra, e creo que non a pode tirar nin o Partido Socialista nin o Partido Popular. De todas formas, unha cousa que lle vou dicir tamén ao portavoz é que as noticias andan moito e cambian moito. Así de fácil cambiou tamén a noticia de que ao conselleiro de Mar se lle acusou de agresión sexual e que vostedes, desde o seu chiringo particular... No, dame 10 segundos, simplemente. E que vostedes, dende o seu chiringo particular, que é a Televisión de Galicia, fixeron que a noticia durara isto, porque lle conviña. Porque aquí, segundo quen sexa o delincuente ou o presunto delincuente, temos ou non gana de pillalo ou non. Entón, leccións dende o Partido Popular ningunhas, e polo visto dende o Partido Socialista tampouco, que se depuren as responsabilidades que sexa necesario. Eu vou acabar cunha frase que dixo outro día María Xosé Silvar no Noceda Rock, que é que aínda queda xente que se move por dignidade e non por divisas, e a iso apelamos. Non sei se vostedes poden facer o mesmo. Nada máis. Cada paso menos. Por parte do PSOE, quen intervén? Tes a palabra, Alba. Bueno, bo día a todos e a todas. En realidade non me sorprende para nada que sigan con este ánimo de utilización partidista do Pleno do Concello de Lalín. É lexítimo, evidentemente, que vostedes presenten a moción que queiran, é lexítimo que traigan aquí mocións de partido, pero, bueno, eu creo que deixar de lado as cousas que podemos arranxar e as cousas que podemos mellorar para os veciños e veciñas de Lalín para traer isto, bueno, deixa bastante que desexar. Tamén é importante dicir que falaba de confrontación, deste clima que temos últimamente, e eu creo que se vivimos nun clima de confrontación permanente a nivel político, este clima trasládase á rúa, e este clima ven porque vostedes están permanentemente fomentando insulto e fomentando a confrontación. Pénseno. En todo caso, eu non vou entrar no fango, que é o que lle gusta a vostedes, non vou entrar no e tú más, aínda que podería falar horas e horas dos 28 casos que teñen pendentes ahora mesmo a nivel xudicial, dos 150 cargos do Partido Popular implicados na cadea, ou mesmo do expresidente M. Rajoy, que non sabemos a día de hoxe quen é. Podería falar tamén diso de colaborar coa xustiza que poñen na moción, só hai que lembrar cal foi o partido que destruiu probas a martillazos, e non foi precisamente o Partido Socialista, senón o Partido Popular. Pero, bueno, como digo, eu non vou entrar neste xogo. Evidentemente, estamos en contra da corrupción de calquer tipo e veña de onde veña. Iso hai que deixalo claro. Na moción tamén piden eleccións, pero é que utilizaron tantas veces esta baza de pedir eleccións que é que non ten crédito ningún. Cada semana piden eleccións por unha cousa distinta. E ata cando van querer facer eleccións? Ata que vostedes gañen e se senten no goberno?
pois eu creo que por aí non podemos pasar. E dígolle por qué, nós non queremos eleccións, nós estamos contentos cun goberno que subeu o salario mínimo, eses 1.184 euros que permiten que os veciños e veciñas teñan máis capacidade de gasto que a Feijóo. Pois os últimos días parece que lle parece unha barbaridade esa cantidade, a plebe, claro. Non estamos de acordo en ir a eleccións cando temos un goberno que logrou reconstruir e crear emprego, non estamos de acordo porque, ademais, baixouse a taxa de paro a menor nos últimos 17 anos, estamos cun goberno que loita polos dereitos dos veciños e veciñas de dentro e de fora do noso territorio, ou cando, os fondos europeos que vostedes dicían que non ian chegar a Lalín, pois chegaron a Lalín e chegaron aos cidadáns e ás empresas tamén. Estamos cun goberno que aprobou a lei de eutanasia, que aumentou un 50% a creación de plazas MIR, que aposta pola transición enerxética e podería seguir. Miren, o Partido Popular non convocou eleccións, aínda tendo a maioría de ministros imputados en distintos casos ou condenados, tampouco convocou eleccións cando se condenou ao Partido Popular por financiación ilegal, o único partido en España condenado a día de hoxe, e piden eleccións dende unha sede comprada con diñeiro B. Eu non teño medo ningún a falar de corrupción, iso é así, porque estou convencida, e así se demostra, que no PSOE actuamos fronte á corrupción. Cando unha persoa non serve para o servicio público, o que facemos é apartala e que non siga no cargo. Esa é a diferencia. Vostedes taparíana, promoveríana, aplaudiríana, defenderíana, etcétera, etcétera. Nós non. Hostias. É que, a ver, vostedes na moción fan referencia á corrupción do PSOE. E eu pregúntome por que non traen unha moción que faga referencia á corrupción en xeral. Porque eu non teria ningún problema en votar a moción a favor cando se piden, pois, explicacións ou cando se vota en contra da corrupción, pero de todos os partidos, non do Partido Socialista. Eu votaría a favor, sen dúbida. Retirar unha moción na que falaban de produtos de proximidade, do fomento deste tipo de produtos, para meter isto, pois eu creo que deixa bastante claro para que utilizan o pleno, e, dende logo, é unha mágoa. Gracias, Alba. Turno para o compromiso. Rafa, ten a palabra. Bos días. Dame ata un pouco de preguiza, pero... Por certo, que estive mandando un par de whatsapps, digo porque BNG e PSOE non o teñen claro. A mí dinme que M. Rajoy é Mariano Rajoy. Digo, para que teñan vostedes o dato do que me din. Non estou seguro que sexa verdad, pero é o que me din. Miren, esta sería a típica moción que en outras circunstancias, utilizando frases de Pepe Crespo, do señor alcalde, eu estaría como un queixo, como un rato encima dun queixo. A verdade que me gustaría bastante, pero eu creo que esta moción non é a caída, sobre todo para o que estamos discutindo aquí, que é a política municipal. Eu quero expresar en nombre de Compromiso o noso afecto ao conxunto da agrupación socialista de Lalín, que sabemos que son persoas que loitan polas súas ideas de xeito máis que decente, aos que agradecemos o apoio que nos deron no seu momento para formar un goberno de progreso en este Concello, e que saiban que consideramos que non é xusto que estean sufrindo as consecuencias da vileza de outros aos que votaron do partido no seu momento, non hai demasiadas datas. Polo tanto, non imos entrar en debate, anunciamos a nosa abstención e mostrar o apoio de un punto de vista humano a todos e cada un dos membros da agrupación socialista de Lalín. Nada máis. Moitas gracias. Turno para Abelino. Ben, primeiro, dicirlle a señora Fernández que me diga vostede que onde hai patrón non hai mariñeiro, vostede que pertence ao Bloque Nacionalista Galego, en concreto que da familia da UPG, pois, bueno, leccións quere dar vostede, pero tamén, como di, na súa casa ten bastante que rascar. Despois, como sempre, agora debes estar pegando xa as costumbres da súa jefa, falando de patróns, que xa fixo vostede tamén, puxo aquí a toga de xueza, e, como sempre, xa non respetou a presunción de inocencia dunha persoa que, ademais, tuvo valentía de canto se soupo, o máis mínimo, presentou a súa dimisión, cousa que noutros partidos para dimitir o que fan é
facer dimitir a 5 compañeiros para aforarse, esa é a diferencia entre nós e vostedes, esa é a diferencia do que fan. Despois din vostedes que entran vostedes na guerra do Itumás. A min pareceme estupendo que entren nesa guerra. Sabe que é o problema? Que o Itumás non arregla nada. E a situación hoxe en día é esta a que hai. E os que están a gobernar son vostedes. E din que non lles influye isto ao Concello. Mira, sí que lles influye, porque temos un goberno que é o goberno que menos leva legislado na historia da democracia. É un goberno que está en parálisis, que o único que se está a dedicar é a apagar incendios, día sí e día tamén. E influínos os concellos, claro que nos influye. Influínos porque temos a lei da dependencia, o goberno está sin cumplila. Influínos porque moitas veces non sabemos cando nos van a facer as aportacións que nos corresponden do Estado. Influínos porque temos un sistema de inmigración que está totalmente roto e que estamos absumindo os concellos a situación que está provocando este goberno. Esa é a realidade. Claro, vostede fálame dun goberno tamén que, xa deixando pa a corrupción, que é un auténtico escándalo, fálame vostede das maravillas deste goberno. Claro, é tan maravilloso que eu pregúntome que pasaría neste país se en vez de gobernar vostedes, gobernara o meu partido. Sabe que pasaría? Co que están facendo? Que estarían as calles ardendo. Estarían os sindicatos e toda esa xente, toda esa amalgama que teñen vostedes comprada, estarían nas calles día sí e día tamén. Pero sabe tamén, ainda por encima, por qué? Porque pintan unha situación económica que non existe. Vostede, mire o índice de pobreza, seguimos subindo. E xa somos, no índice de pobreza infantil, o 4º país por abaixo da Unión Europea. En España, desde que goberna Pedro Sánchez, baixamos 8 puntos no ranking para ser un país para vivir as mulleres. Ese é o seu goberno, é o país que están deixando. España, no que vostedes pintan, somos os líderes de Europa en paro. Porque vostedes pintou aquí unha situación de emprego estupenda, pero seguimos liderando as tasas de paro da Unión Europea. E vostede tamén nos fala dos grandes incrementos, pero non fala que esa é a gran trampa socialista que che dá por un lado e quítache polo outro. Vostede falou aquí de certas subidas salariais, eu podo comprar que está moi ben, pero por que non lle di que unha familia que compraba 4 litros de aceite no 2019 costáballe 11,60 e hoxe lle costa 32 euros, un incremento dun 175%. Subiron os salarios ou as pensións un 175%, pero tamén vou máis alá, un kilo de azúcar ou 2 kilos de azúcar que podría comprar unha familia costaban 1,30 euros, hoxe costan 2,50, un incremento dun 92%. A vivenda, un alquiler na Coruña, que foi onde encontrei o dato, costaba de media 600 euros, hoxe costa 820, un incremento dun 36,7%. Entón, subiron os salarios, subiron as pensións, todos eses porcentaxes do que subiu a vida desde que vostedes gobernan. E digo, eu non son un experto, pero polo que escoito, do crecimiento que falan, quítenlle vostedes a inflación e o endeudamento que nos está dando este goberno e verá o crecemento económico que tuvo este país. Pero, bueno, a min a verdade é que hoxe me entristece que os concelleiros, e digo desde a maior estima, do Partido Socialista non tuveran nin a máis mínima crítica a situación que estamos a vivir en España e ao goberno de España, porque, por sorte, hai moitísimos socialistas valentes e cada día máis socialistas e non só o presidente de Castilla e La Mancha que están levantando a voz. E os do Bloque Nacionalista Galegos que están aí por trás son vostedes o que están apoiando a Pedro Sánchez, son vostedes o que están apoiando un goberno corrupto e, repítolle, vostedes votan con Junts, estes que tantos odian, vostedes votan con eles. E están dicindo sí a Pedro Sánchez. Moi ben, Abelino, moi ben. Non estou de acordo no que o azúcar subeu moito porque debía subir o doble que o azúcar é veneno pa sangue. O azúcar tiña que estar prohibido como a marihuana, como mínimo. Pero como mínimo tiña que ser así, pero non é. Entón, que subiu o azúcar non me parece mal. O aceite sí que me parece mal, o aceite sí que é un superalimento, pero o azúcar son desas cousas que a sociedade pois asumeu como algo de primeira necesidade. Eu acórdome cando era neno, íbase ás feiras a comprar aceite e azúcar e non sei que era outra, eran 3 cousas. Viñamos á feira de la Liña a comprar aceite, azúcar e non sei que era outra, pero o azúcar era un dos elementos que considerábamos básicos porque eu acórdome de que incluso facían bocadillos de azúcar, o sea, unha borrobada de pan con azúcar en riba, na máis. O sea, hasta ese punto chegamos. Así que ojalá que o azúcar Abelino subira un 1000% ou 3000% porque sería prohibitivo. Bueno, bromas aparte. A
a moción que titulámola contra a corrupción do PSOE, pero eu teria que decir contra a corrupción do sanchismo, que é un subconjunto, é un subconxunto do PSOE. Xa sabedes o que opino do sanchismo, é o que opino do PSOE. No PSOE hai xente moi sensata que hoxe está botando armados a cabeza co que está pasando, pero hai xente moi sensata. Hai xente que non o digo só por Felipe González e por Alfonso Guerra, que botan armados á cabeza, pero digo por Paje, digo por o alcalde de Ames e tantos outros que non ven ao caso mencionar aquí. Pero eu creo que internamente, se deixaran falar a xente, estou convencido de que a gran maioría dos socialistas quererían que houbera eleccións. Pero que ocorre? Que vai haber eleccións? Probablemente non. Probablemente non porque o que está pasando é de traca. Pero é que, acordadevos da norma non, do lema da Feira do Cocido, cando empezamos a facer unha feira do cocido para toda a comarca, e puñía unidos por un mismo afán. Pois o problema do tinglado de investidura é que están unidos polo mesmo afán, que é un solo. Ese afán é un solo, estar ali a calquer precio. Entón, claro, decía Abelino, é que se iso o fixera o PP, ardería. Se iso o fixera o PP, non daríamos sentado un Génova 13, aseguro yo, Non daríamos sentado un Génova 13 porque habería barricadas ali diante de día e de noite, polas orquestas que montan tamén desde a izquierda. Eso saben vostedes que é así, e non o poden negar. Eu coincido con Rafa en que os tres representantes que ten aquí o PSOE, ustedes non o merecen. Non merecen o que está pasando. Inda que Mario se declarara moi sanchista, eu xa digo que a corrupción non é a do PSOE, é a corrupción do sanchismo, que chegaron ali e pensaron que eran o rei do mambo, porque dadnos conta, o que está vindo é que aquilo foi unha orquesta desde o minuto 1, porque Cerdán ese xa empezou a preparar o cotarro antes da moción de censura. Xa contaban ir o que iban. E, bueno, a panda do Peixó, os 4 que iban no Peixó reconquistando as huestes dos socialistas, xa se veu no que dou os 4, porque dos 4 só queda un vivo. É seguro que se vivo que queda probablemente soupera cousas que el di que se enterou. Home, costa creer, é dicir, non se pode ser tan parvo como que che digan é que o día que apareceu de Cerdán entereimos pola mañá. Home, eso non é creíble, eso non o cree ninguén. Eso é totalmente falso. O que pasa é que a Sánchez é un especialista na mentira e o que me preocupa a min é que, miren unha cousa, non se debería xogar cas cousas de comer. Ningún partido político ten dereito a xogar cas cousas de comer. E ahora mesmo estáse xogando cas cousas de comer. Saben por qué? Porque o 90% do tempo o goberno pasa facendo de bombero, apagando lumes. O 90%. E dedícalle a gobernar un 10%. E sabe unha cousa? Ainda que é lexítimo arrimarlle asco a sardiña, é entendible que, oye, pois se gobernas o 80% e o 20% dedicas a vanagloriarte e a vender a moto, bueno, ainda queda un 80-20. Pero é que agora o 90% desde a mañá hasta a noite o goberno en pleno, porque senón cáense, dedícanse a louvar as andanzas de Pedro Sánchez. E iso, si sabe que significa, Alba? O contrario do que vostede dixo. Significa que aquí non anda absolutamente nada. Mira, tiñan que nos dar, tiñan que estar, a finales do ano pasado, tiñan que nos haber dito que fondos tiñamos de Europa. A día de hoxe, aínda non o sabemos. Sabe unha cousa? Que os fondos terminan no ano 26, unha parte deles. Cando nos den, se nos dan o fondo que pedimos, eses 15 millóns de euros que pedimos, ao mellor imagínate que nos conceden 10 millóns. E sabe unha cousa? Que cando nos concedan, vamos ter para executalos un ano. Entre preparar os proxectos e tal, non vamos ter, o 90% dos concellos non vamos ter capacidade de facelo. Porque é imposible técnicamente. Sin embargo, se estes fondos que nos van a contestar, supoño que agora despois do Brao, supoño, se nos contestaran hai un ano, sí que tiñamos, 2 anos, era razonable. Pero un ano non dá tempo porque a burocracia que temos danche un ano de plazo e é un regalo envenenado. Despois vanche dicir, oye, deixe 10 millóns de euros e perdíchelos. Non nos perdín, é que non nos dou executado. E iso é porque, claro, o goberno está ocupado. Ti crees que ao ministro do ramo lle interesa sacar os fondos máis que proteger
o entorno de Pedro Sánchez. Non, primeiro está o entorno de Pedro Sánchez, chámese a súa muller, chámese o irmão, chámese Coldo, chámese todo, e despois deso está a gobernar. Entón non se goberna. O concurso de secretarios e interventores tiña que estar sacado. Está sin resolver o anterior. É que aquí é un caos en todo onde o mires. É un caos nos fondos europeos, que xa verán vostedes como cando pasa o tempo, os fondos europeos, España vai deixar sin executar o porcentaxe máis alto da Comunidade Europea. Sin duda. Por que? Porque entre que non nos dan tarde e os queren seleccionar, entre comillas, pois aí temos un problema. E iso non é de recibo, porque eu podo entender que lle arrimaran asco a súa sardiña, é legítimo, pero non hasta o punto de que o 90%, en algún caso o 99%, dedícanse a pagar os lumes. Ese é o malo que está facendo o PSOE. E tampouco tiñan que ter tanto medo nas eleccións. Como con as eleccións, ya que en Dios de San Pedro se lle bendiga. Porque ahora mesmo ninguén do bloque de investidura vai votar, bueno, mellor o bloque, igual non, pero o bloque de investidura, ninguén vai votar que Pedro Sánchez se vaya. Saben por qué? Porque como hai unha posibilidade real de que poida gobernar Feijóo, todos eles quedarían mal parados. Eu podolles contar unha confidencia. É unha confidencia que non ten moito un problema, pero con eso termino. Un amigo meu, por ser un xa tan vello, ten amigos en moitos sitios. Un amigo meu cadra cun de Junts no aeroporto. Ese amigo meu dille, ese amigo meu, que non é sospeitoso de ser do PP, dille, oye, ten moito trato personal con ese señor. E dille, oye, pero isto que estades facendo é que non ten pés nin cabezas, pero será posible. Como podedes apoiar a Pedro Sánchez? Palabras deste señor. Nós a Pedro Sánchez probablemente lle teñamos tanto afecto como a vos. É dicir, ningún. Pero é que mentre goberna Pedro Sánchez nos pintamos algo. E se goberna o PP, a nós se cadra ainda nos meten na cárcel. Entón, claro, o problema está en que a diferencia é que ninguén, nin Sumar, nin o Bloque, por moito que diga Ariana, nin Sumar, nin o Bloque, nin Converxencia, nin PNV, lle interesa que caiga este bloque. Porque así PNV pode tirar do teto, Converxencia pode tirar do teto, Esquerra Republicana pode tirar do teto, etc. E ao final, se goberna o PP, esas historias tan raras vanse acabar. E aínda que parece un tema menor, pero é que estamos anestesiados, o tema de que o Tribunal Constitucional fallara o que fallou onte é de traca. É de traca. Bueno, hasta o punto que perdestes o voto de Felipe González, calquera dos que teñades que ver co sanchismo, se presenta, non ten o voto de Felipe González. Entón, o tema debe ser grave. Oye, pero el refundou o partido en España, non é un tema menor, non é un tema menor. Bueno, bromas aparte, nós facemos eso porque nos toca facelo, pero estamos convencidos de que a situación do país non debería aguantar máis como está, porque é un auténtico cachondeo. Esa é a palabra, é un auténtico cachondeo. Vamos a votalo. Mira como se nota un do bloque de investidura. Votos a favor, votos emitidos 20, votos a favor 11, non 5, os do bloque de investidura, e abstencións 4 de compromiso. Bueno, queda aprobada por maioría. Imos co punto seguinte. Moción do Grupo Municipal Compromiso por Galicia para a mellora do sistema de financiamento dos concellos por parte do Estado. Ten a palabra Rafael. Bueno, despois de escoitar análises sobre resolucións do Tribunal Constitucional de sesudos constitucionalistas e disertacións sobre o que está pasando no Goberno do Estado, imos intentar centrar un pouco o debate compromiso en cuestións que... Espera, que se me saltou. Espera, sí, espera. Non, digo. Dalle. Digo que sería cando dixen sesudos. Bueno, sobre cuestións que eu creo que sí que afectan, polo menos no día a día, ao conxunto dos lalinenses. Non, estamos falando, eu creo que o propio alcalde en moitas ocasións
falou desta cuestión sobre o tema do financiamento local, non? E estamos vendo como moción tras moción, pleno tras pleno, estamos falando de que o Concello de Lalín está asumindo competencias impropias. Quero decirlles que esta moción, señor secretario, pretendo facer unha engádega. Esta moción ten un punto de injusto porque, ademais de facer estas peticións ao Goberno do Estado, o lóxico e o xusto é facerlle tamén estas peticións á Xunta de Galicia, non? Por iso facemos tamén esta engádega, non? Estamos vendo como as entidades locais siguen operando con unha legislación probablemente obsoleta en canto ao sistema de financiación que non se revisou dende ano 2002 e que seguimos rexidos pola Lei de réximen de bases de réximen local de 1985, non? E, polo tanto, estamos en un sistema de financiación absolutamente anacrónico. Estes días estaba vendo datos do que lle supón ao Concello de Lalín o exercer ou asumir competencias impropias. Estamos falando, pois, por exemplo, do conservatorio ou do que é o propio SAF con un custe enorme para as arcas municipais que en pura competencia non tiñan que ter e que, polo tanto, son cantidades inxentes que se podían destinar a outro tipo de necesidades que teñen os veciños e veciñas de Lalín de outra índole. Nos estamos vendo como por exemplo, este ano a Xunta de Galicia pois dá 627 millóns de euros os reparten en transferencias finalistas, que decir que non se poden cambiar, o 70% delas van para a dependencia, e eu creo que no localismo, por así decirlo, en termos políticos, creo que chegou o momento de abrir un gran debate tanto con Xunta de Galicia como con o Goberno do Estado en canto a como se teñen que financiar os concellos, porque eu creo que, ademais de poñer trabas como son as reglas fiscais para poder exercer o gasto, é absolutamente inasumible a día de hoxe por o Concello de Lalín pois cuestións como o conservatorio, non? Que ninguén pecharíamos. Eu quero lembrar que no ano 16 a interventora en aquel momento, facendo o seu traballo, quero decir que non se metía en política, pero facendo o seu traballo, sentouse na mesa da alcaldía dicindo que había que pechar o conservatorio de Lalín. E eu dixelle que non había ningún tipo de problema, se así o consideraba, pero que en ese mesmo momento eu dimitía como alcalde de Lalín tamén, non? E finalmente conseguiuse solucionar, ata que un día non se ha solucionado porque é unha competencia impropia do Concello de Lalín. Estamos a favor da financiación do conservatorio e se pode aumentar aínda máis, encantados, pero os cartos e os fondos teñen que vir dende onde teñen que vir, en este caso, pois tamén da Xunta de Galicia. E, polo tanto, que eu sei que o señor alcalde é un municipalista convencido, tanto dende o punto de vista da FEN, que escoitaba declaracións da súa presidenta na mesma liña do que estou dicindo eu, non hai demasiadas datas, bueno, no mes de febreiro concretamente, como na propia FEGAN, eu creo que chegou o momento de decir que os concellos que teñen que facer fronte a un montón de cuestións que necesitan os veciños todos os días, teñen que ter os recursos axeitados para poder facelo e non ter que andar empregando en competencias impropias que corresponden a outras administracións. E eu creo que chegou o momento dese debate porque está perxudicando moi moito as necesidades dos lalinenses. Están as beneficiando, por un lado, porque estánse financiando servicios que consideramos necesarios, pero estánse deixando de financiar outras cousas que se podían estar financiando se as demais administracións desen os cartos, dito coloquialmente, que tiñan que dar para as súas propias competencias. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Rafa. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ariana, ten a palabra. Gracias. A realidade é que estamos ante un inmobilismo financeiro tanto por parte do Estado como por parte da Xunta de Galicia que, xunto coa atribución de competencias que se lle fai aos concellos, nos deixa infrafinanciados a todas as entidades locais nunha situación de desequilibrio constante que non nos favorece en absoluto. A última reforma, como xa se dixo, fíxose fai máis de 20 anos, é un sistema totalmente obsoleto, ten que actualizarse, tampouco se fixo cando se reformou o financiamento autonómico, nese momento tampouco se votou man, e mentres os servizos que prestan os concellos aumentan en exceso, e non só os que prestan, senón os que teñen que asumir económicamente. Entón, a pesar de que aquí todo o mundo se considera española, moi española, o caso é que nos estamos pasando todos os españoles, estánse pasando todos os españoles a Constitución polo arco do triunfo, porque no artigo 142 di claramente que hai que dotar as facendas locais de medios para desempeñar o que se lles pide que fagan.
Algo que non se está facendo é que, en realidade, pois as entidades locais pasan o mal, pero quen peor o pasa son os veciños e as veciñas que son as vítimas finais de todo isto, de todo este inmobilismo. Entón, o que precisamos é un marco competencial claro que nos deixe pois especificado cales son as nosas competencias e cales non. Xa se dixo do conservatorio, aquí votouse por unanimidade que o conservatorio asumira a Xunta de Galiza, quen o ten que asumir. Logo, Román Rodríguez, a pesar de ser veciño, dixo no Parlamento galego que non, outra vez. Entón, mentre estemos asumindo competencias de outros, pois é imposible andar cara adiante. A maiores, o SAF, tamén dicir do SAF, que fai un ano do anuncio de Rueda de que aumentaría o financiamento do SAF. Eso quedou nun anuncio de fai un ano e non hai ninguna mellora, nin materializada, nin que se espere. Entón, entre eses servizos que estamos prestando para, sen ser a nosa competencia, e os que non prestamos e non solicitamos porque temos medo a ter que pagalos, como, por exemplo, pode ser a escola infantil municipal, que botamos as mans á cabeza porque non a queremos, porque sabemos que a Xunta nos vai encambar ese gasto, pois o caso é que os veciños están en moitos casos desasistidos. Eu creo que este problema leva producíndose durante 20 anos, hai que poñerlle fin, e non o di o BNG, nin se pide dende outros grupos políticos. Tamén o di o propio Consello de Contas da Xunta de Galiza, que aclara que hai que aumentar a dotación e facelo de maneira xusta. Entón, se o propio Consello de Contas admite que hai que aumentar o Fondo de Cooperación Local, eu creo que é o que temos que facer, porque nos orzamentos do 24 do destinado ás cidades locais foron destinados a ese fondo de cooperación local, e os outros 500 pois foron aos concellos a través de axudas condicionadas que ao final o que fan é coartar a súa capacidade económica e que non poidan pois salir dela e que prexudiquen desta maneira os veciños e as veciñas, que ao final son os últimos afectados. Nada máis e moitas grazas. Mario, ten a palabra. Tens que Abandonado. Tens que falar ti Pero é miña, a así forza. que non hai problema. Non che queda máis remedio, xa non che un encerrón, Mario? Se non che tocaba a ti. Bueno, moi bons días. Bueno, ben, a financiación local é fundamental para o presente e o futuro dos concellos. Sin unha financiación adecuada, dificilmente se poderá dar resposta aos nosos veciños e veciñas, e moito menos avanzar hacia un modelo de desenrolo xusto, equilibrado e sostible. Dende o Grupo Municipal Socialista queremos deixar claro que compartimos o fondo da preocupación sobre o financiamento local. Levamos anos reivindicando unha reforma estrutural que dote os concellos de maior estabilidade, equidade e capacidade de resposta. Pero tamén queremos decir con rotundidade que non imos permitir un relato de suposta desatención por parte do Goberno de España cara aos concellos e cara a Galicia. E para deixalo claro, só uns poucos datos. O ano 2025 marca o maior volumen de financiamento do Goberno de Estado, a Comunidade Autónoma e os concellos galegos da historia. Galicia recibirá este ano máis de 10.400 millóns de euros en total a través de entregas a conta, sumando tanto os recursos do sistema de financiamento autonómico como as transferencias directas aos concellos. E isto non é unha promesa, é un feito. Estamos falando de un total de casi 19.000 millóns de euros máis transferidos a Galicia nos últimos 7 anos, desde a chegada do goberno de Pedro Sánchez, respecto aos 7 anos anteriores baixo o goberno do Partido Popular. Polo tanto, existe un compromiso real co municipalismo. Non esquezamos que nestes tempos os concellos recibiron fondos extraordinarios en momentos de crisis, como a pandemia ou os efectos da inflación. Fondos como os Next Generation, que o Partido Popular quiso boicotear en Bruselas. Lonxe de recortes e imposicións, o Goberno de España abreu unha nova etapa basada na confianza institucional, a colaboración e a autonomía local. Pero tamén creemos que é un momento de dar un paso máis, de abordar con consenso e altura de miras unha reforma en profundidade do sistema de financiación local que garante aos municipios recursos suficientes. De feito,
A reforma do modelo de financiación xa se abordou dende a FEGAN a través do seu presidente Alberto Varela, que pide máis apoios ás administracións apelando ao diálogo institucional. Recentemente vimos como o presidente da FEGAN, Alberto Varela, firmou xunto ao rector da Universidade de Santiago de Compostela o contrato para a elaboración do informe sobre a financiación de municipios, a reforma da financiación local, aportacións dende Galicia. Creemos que é perfectamente compatible defender unha reforma de modelo de financiación sin caer en discursos destructivos, porque iso tamén é facer política... Espera, Mario, espera. Sí, perdón. Remato, alcalde. Non te preocupes. Xa está. Porque iso tamén é facer política útil, reivindicar para construir. Polo tanto, pois xa anunciamos que votaremos a favor desta moción que presentan os compañeros de Compromiso. Nada máis. Moitas gracias. Gracias, Mario. Turno para o Partido Popular. Ten a palabra Maripaz. Moi bo día a todos e a todas. Pois decir xa por anticipado que dende o Partido Popular imos apoiar esta moción na que boa parte dos argumentos os temos repetido nós con este Goberno do Estado, pero tamén cos outros gobernos e tamén tanto en público como mesmo neste pleno ata a saciedade. Son múltiples as ocasións en que o alcalde ten pedido a mellora do sistema de financiamento dos concellos por parte do Estado. E esa é a clave. Esa é a clave para garantir a autonomía e a capacidade de xestión das corporacións locais, sobre todo as de tamaño medio. Os concellos somos a primeira porta a que chaman a nosa veciñanza para resolver os seus problemas e acceder aos servicios básicos. Sen embargo, como ben sabemos, aos que nos toca administrar as contas, pero a todos en xeral, esta vital labor vese constantemente comprometida por un sistema de financiamento estatal que neste momento é obsoleto, insuficiente e non adaptada á situación na que estamos a vivir. Os concellos vémonos obrigados a estirar ao máximo os seus recursos, os nosos recursos, que son os recursos que temos que administrar, en moitas ocasións sen poder atender todas as necesidades municipais debido á falta de liquidez ou unha distribución inxusta dos fondos. Non son poucas as ocasións nas que para atender competencias que non son nosas, é dicir, que son impropias e son herdadas ou para as que non se nos dou financiamento, se consumen recursos que se deberían destinar aos servicios básicos, importantes e que, por enriba de todo, si son nosas competencias, que son competencias municipais e que temos que asumir con fondo propio. Estamos, polo tanto, nunha encrucillada na que ou se cambia o sistema ou moitos dos concellos acabarán colapsando. Ou se toman xa decisións claras na financiación dos concellos ou moitos acabarán sen poder atender as necesidades dos veciños. Xa sei que é obvio, pero non queda de máis lembralo. Un concello ben financiado é un concello que pode investir en infraestructuras, en programas sociais, en fomento de emprego ou en todo aquilo que mellore a calidade de vida dos seus habitantes. Se nos restas recursos e nos encargan cada vez máis competencias, as consecuencias finais é que eses servicios non poden ser de calidade. Indo un pouco máis aló, unha mellora no sistema de financiamento non só implica máis diñeiro, que é importante, pero tamén non menos importante é ter unha maior capacidade para os concellos que poidan administrar e distribuir según as súas necesidades. Ao dispoñer de recursos suficientes e dun marco de financiamento estable, as corporacións locais poderán planificar a longo plazo, sen a incerteza constante sobre a disponibilidade de fondos. Hoxe en día traballamos sempre lastrados polo corsé dos exercicios anuais. E xa que falamos de financiación, un dos puntos máis críticos é a falta de financiamento suficiente para o Servicio de Axuda no Fogar, o SAF, un servicio esencial para moitos dos nosos maiores e dependentes.
Os concellos asumimos unha parte desproporcionada dese custo. Nós, neste momento, estamos licitando, como ben saben, e presentáronse 6 empresas, xa se abreu a primeira mesa e, bueno, en breve pois, iremos avanzando sobre esta nova licitación. Pero cando este servicio debería ser unha responsabilidade compartida e dotada adecuada e suficientemente por parte do Estado, neste intre o SAF detrae moitos cartos de partidas que tiñan que destinarse a outros servicios, porque temos que atender cada vez máis unha poboación máis envellecida, con menos lazos familiares que os atendan e que, polo tanto, recae sobre a propia administración. Podesme dar un pouquinho máis, alcalde? Xa che dei, Sí. Sí, xa che dei 2 minutos. Pois dá un pouquinho máis. Tamén poderíamos falar da insuficiente dotación económica para servicios básicos como o saneamento, o abastecemento de auga, a recollida de lixo ou o mantemento de estradas locais, que obriga aos concellos a detraer recursos propios para estas áreas e poder mantelas. Deberíamos, polo tanto, afrontar, entre outras reformas do sistema de financiamento, en partidas como a participación en ingresos estatais, a compensación por exencións fiscais e a dotación con partidas extraordinarias para servicios como SAF, que non son de competencia directa, pero sí que se afrontan de xeito maioritario. Para rematar, decir que é hora de que o Estado recoñeza o papel crucial dos concellos e reforme un sistema de financiamento que na actualidade limita a nosa capacidade de acción e dificulta a nosa labor. Temos que defender a nosa autonomía e loitar por un financiamento xusto que nos permita seguir sendo o maior motor de progreso dos nosos povos e cidades. Insisto, imos a votar a favor desta moción. Gracias, Paz. Turno para Rafa. En 30 segundos. Bueno, estamos todos de acordo. Probablemente teña Mario razón en que este pode ser un momento no que o Estado destina máis fondos aos concellos, pero evidentemente os concellos están infrafinanciados e hai un evidente desequilibrio entre diferentes tipos de concellos que eu creo que se ten que corrixir. Todos os grupos que eu creo que estamos falando na mesma medida, porque dende a experiencia que temos bastantes aquí en este Salón de Plenos de Goberno sabemos as necesidades que hai e que non nos gusta que se detraigan para competencias que non son propias pois determinado tipo de cartos que fan falta para outro tipo de cuestións, pero quero lembrarlles que na propia Federación Española de Municipios hai acordos transversais entre todas as formacións precisamente para pedirlle ao Estado que se faga unha nova financiación para os concellos. E o meu amigo alcalde de Vilagarcía, que espero ver pola costa estes días para tomar algo con él, sei tamén o que pensa perfectamente, que tamén é un destacado membro do Partido Socialista e sabe que a día de hoxe hai necesidades importantes de financiación para os propios concellos. Eu teño aquí apuntado, como tamén dixo Paz Pérez, en cuestións como o lixo, como son os saneamentos para avanzar no rural, etcétera, etcétera. Eu creo que chegou o momento de dar esa batalla política en este momento. Nada máis, gracias. Pois, moitas grazas. Estamos todos de acordo. Estamos todos de acordo nesta moción. A verdade é que a administración local sigue sendo a peor financiada de todas as administracións desde que empezou a democracia, porque sempre se fala de financiación estatal, financiación autonómica e nunca se tratou, nunca en toda a democracia, de financiación local. E aínda que cada un fala da feira según lle vai nela, non cabe dúbida que todos coincidimos en que a administración local sempre foi injustamente tratada. Mario, sempre. Antes, agora, esperemos que non sexa despois. Así que algún día eu abogo por un pacto local, estatal e autonómico como é debido. Así que vamos a votala, estamos todos a favor, entón votamos.
20 votos emitidos, votos a favor os 20, apróbase por unanimidade. Imos co punto seguinte, moción do PSDG-PSOE solicitando o arranxo integral da Rúa Ramón Aller. Ten a palabra? Alba Forno. Bueno, vou ser bastante breve porque ao final é unha moción que tampouco ten moita dificultade. Esta moción traémola porque responde a unha demanda clara, lóxica e xustificada dos veciños e veciñas da Rúa Ramón Aller, pero tamén do resto do Concello. E é a necesidade urxente de arranxar a Rúa Ramón Aller, que ademais é unha das principais e das primeiras arterias da nosa vila. Esta rúa, que ademais leva o nome dun dos lalinenses máis ilustres, Ramón María Aller Ulloa, por desgracia a día de hoxe non está á altura da súa memoria, nin tampouco do que merece os veciños e veciñas de Lalín e do que merece o centro da vila. Estamos a falar dunha rúa que conecta ademais espazos fundamentais, comeza na Plaza da Torre, pasa polo museo, ali está o observatorio, chega ata o Lalín Arena e conflúe tamén con rúas como as que levan ao Concello de Lalín ou ao Campo da Feira. Polo tanto, é unha rúa moi transitada tanto polos veciños e veciñas como polos turistas ou pola xente que nos visita. E eu creo que non pode seguir neste estado de abandono. Parte da rúa nin sequera ten beirarrúas, temos a vexetación invadindo as poucas beirarrúas ou os poucos tramos de beirarrúa que hai, non hai accesibilidade nin para carriños de bebés, nin tampouco para persoas con mobilidade reducida. En definitiva, eu creo que isto é unha imaxe moi mala ou unha imaxe pésima e impropia do centro da vila e do Concello de Lalín. Non estamos a pedir un luxo, nin nada que non se poida facer. O que estamos reclamando, sobre todo, é seguridade viaria para os peóns, tamén para os vehículos, accesibilidade e dignidade urbana. Eu creo que é necesario acometer canto antes un proxecto integral de mellora de humanización desta rúa que permita conectar, ademais, o centro de vila con Don Ramiro e coa zona do Lalín Arena dunha maneira segura e amable para os peóns e para todas as persoas que transitan por ela. E por todo isto, o que vimos solicitando con esta moción é que se elabore o proxecto, que se destinen os recursos necesarios e que se execute canto antes as obras de reforma, de mellora ou de reparación dunha rúa que leva anos abandonada. Eu creo que é unha cuestión de sentido común. E antes de rematar a intervención, como antes non tiña turno de palabra, dicirlle a Avelino que hai dous datos que deu mal, non sei se as sabendas, non sei se por descoñecemento, e é que o índice de pobreza en España caeu no último ano 0,8 puntos. Non sei a que dixeches. Eu estou de acordo en que hai moito que facer, pero, bueno, eu apuntei o que dixo e non dixo infantil, pero, bueno, é igual, o índice de pobreza está caendo. E despois, se falaba tamén da taxa de paro de España con respecto á Unión Europea, e hai que dicir que dende o ano 2008 é a mínima. O sea, que algo se estará facendo ben, algo se estará facendo, que hai moito que facer, Avelino, pero que algo se estará facendo ben cando estamos na taxa mínima de paro dende o ano 2008. E despois, respondendo ao alcalde que decía que non merecíamos, dentro do Partido Socialista, todo o que estaba pasando, evidentemente que non merecemos que haxa 3 persoas que mermen a credibilidade e o esforzo que estamos facendo todos, ou case todos os socialistas e que traballamos polos veciños e veciñas, pero tampouco merecemos que traen estas cuestións ao pleno e que nos cuestionen a todos. E remato. Gracias, Alba. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ti, Paco, ten a palabra. Ben, bons días. Bueno, eu non me dou resistido. Eu quería darlle os parabéns a Teniente Alcalde a Paz. Si me esquezo que é Teniente Alcalde e Concelleira do Partido Popular pola intervención que tivo anterior, porque realmente o penso, tanto no contido como na dialéctica. En todo caso, insisto, dou-no sinceramente, pero tamén teño que facer o esforzo de pensar que non está nun partido que gobernou e que todas estas cousas que pide, pois o escoito ao alcalde, é dicir, que é municipalista e que quere levarnos loitando por isto, pero, bueno, é que isto é algo que depende de Madrid, o seu partido pudo ter cambiado hai ben anos, non? Ben, iso por diante. Segundo, nós, bueno, nesta cuestión é algo que estamos cansados e que incidimos moitísimo,
E que, no fondo, desta iniciativa nos entendemos que o que hai é un debate de modelo urbano, que, como temos denunciado en numerosas ocasións, este goberno non ten absolutamente ningún modelo, o único que mantén un modelo arcaico, lonxe do modelo que, vamos, é evidente que hai espellos onde mirarse, e nós o dicimos con moito orgullo, como pode ser o Concello de Pontevedra, onde precisamente un modelo exportable a moitísimos concellos a día de hoxe de distintas cores políticas, agás no caso de Lalín que debemos ter unhas condicións distintas ao resto do mundo, non? En todo caso, nos entendemos, e así o temos proposto e ofertado, de chegar a un acordo para precisamente fixar o modelo e as prioridades da actuación, porque entendemos que esta rúa sí que precisa dun arranxo, pero somos sabedores de que hai moitas máis rúas no casco urbano de Lalín, por falar da vila, como pode ser a Rúa da Ponte, a Pintor Laxeiro, Rúa B, outras, o Alcalde Ferreiro, outras con un estado de abandono como Álvaro Cunqueiro. Quero dicir, podíamos falar de moitas rúas que, desde logo, a día de hoxe o seu estado é lamentable, non? E aquí, por iso digo que hai dous modelos. O modelo arcaico de vostedes de non actuar sobre as rúas e sobre un casco urbano homoxéneo, e outro, desde logo, que o de vostedes de apostar por gastar sin saber, de meterse en proxectos para facer ricos son uns poucos, como o tema da Gran Praza, que non saben nin a día de hoxe o que nos vai costar os veciños e veciñas de Lalín, e xa sei que contestarán que isto vai na senda urbana, que non sei que máis, pero desde logo aquí siguen pasando os anos e as rúas siguen dando, obviamente, Queres máis tempo? Non. Turno para Medela. Miguel, ten a palabra. Bos días a todos e a todas. Bueno, pois estamos a favor de acondicionar a accesibilidade nas rúas, de mellorar o seu acondicionamento, e dende logo que a rúa Ramón Aller, sendo unha das principales do pobo, necesita ese proxecto, non ese cambio de proxecto. Ese proxecto que entraría na xenda urbana, creo que mitad dela xa está incluído nese chamado Almendra Central, o sea que pensamos que se podría facer sin problema ningún o arranxo integral de toda a rúa. Nada máis. Moi ben. Turno para Pablo, concejal de Urbanismo. Ten a palabra. Sí, bos días a todos. Alba, señores do PSOE, sinto moito ter que dicilo, xa o comentastes tamén todos, pero esta moción parece unha moción copiada xa de outras que se teñen presentado e, polo tanto, tamén sabedes de que é o que dicimos habitualmente sobre este tema e no que estamos traballando xa tamén desde hai tempo. Parece que o único interese que tedes nesta moción é contentar a algún dos veciños desta rúa, erixirse nos salvadores de non sei que e de propoñer unha idea que entendedes como novedosísima, que non se lle ocurriu a ninguén antes, pero sabedes que é mentira e que levamos traballando nesto bastante tempo. Xa repetimos en numerosas ocasións que o noso obxectivo é traballar, actuar íntegramente na amendua central, como ben sabedes todos, e axustar un plan de tráfico acorde a esta intervención. Saben vostedes o que queremos facer na Gran Plaza, queremos facer plataforma única nas rúas Molinera, a Ría de Castro, queremos tentar abrir a Rúa Colón ou Regueiriño para que Lalín respire cara á zona verde do Pontiñas e crear así un eixo verde que una o Pontiñas coa Praza da Torre, coa Casa de Don Álvaro, coa Praza da Igrexa, coa Gran Plaza. Estamos creando unha rede de bolsas de aparcamentos por todo o casco para liberar as calles de tráfico sin perxudicar nin os comerciantes, nin os veciños, etc. Son unha serie de medidas que vostedes coñecen sobradamente. Pero tamén saben vostedes que a maior parte destas intervencións non se poden acometer con fondos propios do Concello. Necesitamos fondos de outras administracións. Neste sentido, temos solicitados 15 millóns de euros da EDIL. Unha parte importante destes cartos irían destinados a estes proxectos que estamos mencionando agora. Dentro deste documento do PAI
que foi o documento que utilizamos para solicitar esta subvención, está recollida tamén a rúa Ramón Aller, entre outras, e en función do que nos concedan, se é que nos conceden algo, poderemos facer unhas cousas ou outras, ata onde nos cheguen os cartos, como ben lóxico. Nos estamos facendo o noso traballo. Nos fixemos en tempo a axenda urbana da que vostedes se quixeron desentender. Preparamos o plan de actuación integrado, o PAI. Solicitamos a subvención en prazo. Eso estamos pendentes, como a Europa tamén está pendente, de que o Goberno do Estado, é dicir, vostedes, desbloqueen dunha vez, resolvan estas axudas, desbloqueen os cartos para que poidamos comenzar as obras e rematalas en prazo. En eso sí que imos con moito retraso. Votaremos en contra desta proposta e, ademais, aproveito para pedirlles que se teñen tanto interés en arreglar estas cousas que se poñan en contacto cos seus no Goberno do Estado en Madrid e que lles pidan que se deixen de liortas, que se centren realmente no importante e que deixen de entorpecer as cousas de comer. Se realmente teñen interés en que se resolvan, céntrense na xestión e deixense de preocuparse por quen aparece primeiro diante da prensa para congratularse, por exemplo, coa sentencia favorable ao procés en Cataluña, que a nada nos importa aos galegos e, por suposto, aos lainenses en primeiro lugar. Se queren botar unha man, aí o teñen así de fácil. Moitas grazas. Grazas. Pablo, turno para Alba Forno. Vou ser moi breve, rematando, evidentemente, tampouco hai que esperar outra cousa, pero como xa dixen nos outros plenos, prácticamente pouco máis dá que estén a favor que estén en contra, porque a realidade é que de todos os acordos plenarios que se votaron a favor neste salón de plenos, non levaron a cabo ningún. Entón, nós o que vamos a facer e o que non vamos a deixar de facer é traer aquí as demandas dos veciños e veciñas de Lalín, parecelle ben ou non. Efectivamente, como ben comentaban os compañeros, temos outras moitas rúas nun estado permanente de abandono. Fai uns meses, nós mesmos pedimos tamén o arranxo e as melloras que demandaban os veciños e veciñas da rúa P, na que tampouco se fixo nada, e hoxe, traemos a mellora da Ramón Aller. Eu creo que non pedimos algo que sexa inviable, di que nós propoñemos unha idea. Claro, a idea é que polo menos os peóns poidan transitar pola Ramón Aller con seguridade para eles e seguridade para os vehículos que pasan pola rúa. E polo menos pedimos que non teñan que andar pola calzada, polo seu ben e polos dos vehículos tamén. Levamos anos escoitando isto da Amendoa Central, levamos anos escoitando isto da Axenda Urbana, parecenos moi ben que a rúa Ramón Aller aparece nestes documentos, pero a realidade é que a día de hoxe o único que hai son papéis. E papéis que, por certo, teñen prazos. E no plan de mobilidade urbana sostible xa se están incumprindo. E falo, por exemplo, dos camiños escolares seguros que deberían estar feitos a día de hoxe e que non están. Entonces, eu creo que a estas alturas o que temos que facer é actuar, sobre todo para que non pase algo grave. E falo dunha cousa concreta que son as beiras rúas. Que tamén fai falta un arranxo no firme, que tamén fai falta un arranxo na rúa, por suposto, e que tamén fai falta que non se abandone e ter limpeza na rúa. Pero polo menos, que poidamos ir pola acera e que non teñamos que meternos á calzada. E, sobre todo, xa sin falar dunha persoa que vai en cadeira de rodas ou dunha persoa que leva un bebé nun carriño, porque é que non hai outro sitio por onde transitar nesta rúa. Entón, nós non vamos a esquecernos, nin vamos de deixar de traer a pleno todas as mocións e todo o que nos demanden os veciños e veciñas de Lalín. Creo que é bastante máis lexítimo traer isto, que é algo que todos podemos tratar, que é algo que se pode facer, que a traer mocións do tipo da que trouxeron vostedes hoxe, que é simplemente un canto ao sol, é tirarlle pedras ao Goberno Central, que é o que vamos facendo os últimos, 6 anos dende que estou aquí. E remato, lamento evidentemente que non voten a favor e que non mostren o seu compromiso con esta rúa, igual que con tantas outras. E antes de rematar, como me quedan uns segundos, non quero esquecerme dunha cuestión que non quero deixar de dicir antes de que remate o pleno, e é que ao longo da mañá baixamos 3 veces ao noso despacho para buscar as respostas das preguntas do pleno de maio, que saben vostedes que temos que telas antes do comezo do pleno ordinario seguinte, e a esta hora ainda non están. Entón, volvemos outra vez ás mesmas. É moi sinxelo, foron poucas preguntas, teñen que respondelas, non as responderon e esta hora non están. Queren máis tempo? Pois,
Graciñas. Bon, xa dixo o concelleiro de urbanismo, polo tanto non teño que afirmar eu nada máis. Simplemente facer alusión ao que dixo o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, que sempre cando pode mete a postilla, a pica de que a Gran Plaza que se fixo para enriquecer a uns cuantos, dicirlle que o precio que pagamos na Gran Plaza, o precio que pagamos o metro na Gran Plaza, xa hoxe é superior en sitios bastante máis inferiores. En Lalín, xa ahora mesmo en Lalín. A ver se empeza a reactivarse outra vez a construción, pero xa están movendo cousas e xa os precios están por encima. Por lo tanto, eu sei que sempre vai ser criticable por parte da oposición o que faga calquer goberno, pero eu garantizolles a vostedes, non lles podo garantizar nada. Eu afirmo que ou moi equivocado estou, ou cando a Gran Plaza, Paco, este colmatada, dentro de moitos anos, tamén hai que dicilo, dentro de moitos anos, vai ser unha das cousas irrefutables, sin duda. Como foi no seu momento Arena, porque acórdome cando Arena testeneabades para que se tirara o pabellón vella e se fixera ali un pabellón novo. E eu non quixen. Incluso se me trouxe aquí unha especie de anteproxecto. E eu non quixen. E tirei por la Lalín Arena. E hoxe non me arrepinto nada. A pesar de que ben vedes que a empresa que o fixo fundeu, houve que recuperalo, houve que recollelo, como se dice. Secretario, estás atento? Houve que rescatalo, perdón. E ainda así, todo eu creo que valeu a pena. A Gran Plaza, ya o que é a Amendoa Central, todas as calles, Alba, van ter, e obviamente esa entra, pero eu creo que as calles que hai entre, ainda están por definir, pero as calles que hai entre a rúa que decides vos e máis a rúa B, todo eso vai hasta os Cabalos, vai ser Amendoa Central. Por tanto, cando se nos dan ese proxecto europeo, verá antes a luz, e se nos dan o proxecto europeo, verá despois, así de sinxelo. Pero a Gran Plaza ten o hándicap de que sabedes que eu quero negociar a miña idea, outra cousa que se de feito, co casino, para facer un edificio na esquina, tapar aquela parte trasteira e logo permutarlle os metros de construcción necesarios para o casino e poñelo, digamos, presidindo a plaza alá no fondo e máis tapando aquela zona de trasteiros e facer a Gran Plaza diante. Cando eso este colmatado, que como digo vai ter varias fases, a primeira espero acometela neste mandato, vamos estar todos contentos. E a Amendoa Central vai pasar exactamente igual. Pero, sabe unha cousa? Eso é culpa de todos os lalinenses, incluído vostedes, e máis eu, que Lalín hai que facelo cada paso máis para os peóns. Foi un reto do goberno de Rafael Cuiña, pero eu xa lle dicía que, inda que eu estou a favor da peonalización, de feito levaramos os comerciantes, antes xa do ano 15, ver sitios e por aí, e dicían que moi ben, pero non querían, que as cousas hai que facelas nos tempos que tocan. Era no que difería eu con respecto a Cuiña nese sentido. E eu estou convencido de que vamos facer unha operación que vamos facer, está Pablo traballando nela, para facer aparcamentos a esgalla, o doble dos que fan falta. De tal maneira, uns serán, digamos, máis chulos, como pode ser o Campo da Feira Vello, ou como pode ser a Plaza de Europa, o Parque en Europa, e outros serán menos chulos, que serán o que vulgarmente se chama Leira Park. Algúns convertiránse en máis efectivos que outros, pero a nosa idea é de que ben solares que nos deixan os propietarios, ou ben solares que temos municipais, convertir todos os que se poidan en aparcamentos, de tal maneira que non haxa ningún negocio de Lalín que este a máis de 5 minutos andando do sitio. Porque aquí somos dos que nos gusta moito ir, mexar, perdón a expresión, e levar o coche. Levamos o coche para todo. Eu creo que non nos metemos na cama porque non entra ben, porque a porta da habitación solo ser máis pequena que a do coche. Se non meteríamoslo, iríamos a dormir no coche, non teño ninguna dúda. O que quero dicir con isto é que cada paso vamos dando un pasiño máis,
e ver se damos humanizado máis o centro de Lalín, pero que lle queda a todo o mundo un aparcamento como máximo a 5 minutos. E 5 minutos podes andar calquera. En Santiago ou en Pontevedra non se ocurre deixar o coche en doble fila, como fan aquí en Lalín, para ir ao caixeiro, ou deixar o coche en doble fila para ir tomar uns viños. Non se lle ocurre a ninguén, porque saben... A ver, Rafa, eu dixen, creo que apostillei, e non me debiches oír esa parte que dixen, que os tempos son os tempos, non, os tempos son diferentes, non, os tempos van madurando, é dicir, mira, sí, se queres entramos noutro debate, pero creo que non é o que procede. Eu que digo é que teño claro o que queremos o goberno para Lalín. Témolo claro. Que ocorre? Que vamos ir facendo en fases. Cando poñamos o doble de aparcamiento dos que necesiten, a ver como a xente di que non hai onde aparcar, gratuitamente. Cando haxa o doble dos que... Eu xa non digo os xustos, non, o doble. Cando haxa o doble, a ver como din, e cando se lle poñón a multa a alguén, mire, é que ustedes deste caixeiro ao parking ten exactamente 2 minutos andando. É que usted, desde este negocio ao parking, é que usted desta farmacia ao parking máis cercano, que está libre, non pode ver, pois ten 2 minutos andando. E non é isto de levar o coche e poñelo ali en doble fila. Ás veces a calle, é iso que puxemos na zona azul, a calle Matemático Rodríguez, aparcan en doble fila dos dous lados. Dos dous lados, non hai nin forma de pasar. Ainda fora dun lado. E parecelles perfectamente normal. Que ocorre? A cousa é normal hasta que che fían unha multa e logo metenche dúas e a terceira xa non esperas. Eu sempre poño de exemplo os que na miña época nova poñían o radar sempre en Prado. Eu piquei unha vez, e volvín repetir, e volvín picar outra vez. Non era alcalde. Se fora alcalde picaba igual, pero non era. E piquei 2 veces. E non volvín picar nunca máis en Prado. Porque un Prado haxa radar non haxa, o meu cerebelo, o cerebro, a parte do cerebro reptiliana, a primeira, esa que aparta das cousas que considera un polígono. O cerebro, o neocórtex, creo que se chama. Xa me aparta dai. Eu chego a Prado e cando estou beixando xa me dou conta que hai que reducir. Dá igual que sea noite, día, brao, inverno. Por lo tanto, inda que non vos gusta moito os moi modernos, a letra con sangre entra, e cando un chupe 2 multas por aparcar para ir tomar un viño ou para ir a un sitio que está a 2 minutos dun parking, entón vai aprender. E non vai quedar outro remedio. Pero, lóxicamente, primeiro, Rafa, hai que ter os parkings eses disuasorios, ou como lle queramos chamar, para poder aparcar en calquer sitio. E, por certo, felicito ao concelleiro de Urbanismo, porque xa me propuxo encima da mesa 13 sitios, nada máis e nada menos. 13 a parte dos que hai. Algúns xa che digo que non son viables, pero outros pedirmoslo favor. E algún que ten o solar morto de risa vai non lo deixar. O mellor se cadra temos que lle rebeixar o IBI. E vale a pena. Hai algún solar que está pagando de IBI 40 euros. Algúnha non, porque dixome, se falas con fulano, e falar con ese fulano que me decía, teño tantas posibilidades como de ir a Luna sin avión. A Luna sin cohete, perdón. Entón, claro, xa lle digo que se dá falado el ben, pero se teño que falar eu, non teño posibilidade ninguna. Ben, votamos entón. Votos emitidos 20, a favor 9, os da oposición, en contra os do Goberno, queda rexeitada por maioría. Imos ca moción do Bloque Nacionalista Galego, moción para solicitar á Xunta de Galicia que asuma a integración do Centro de Ensino e Ciencia School na súa rede de centros públicos da Consellería de Educación. Ten a palabra Paco. Ben, son 5, non? Sí. Sí, pero se queren máis douchos. Hoxe levamos o pleno moi ben de tempo. No, no. Home, non chegou a dar media hora, que ti eres capaz de querer media hora. No, despois Oye, non queres o debate do Estado do municipio? Acabas de falar 35... Non queres o debate do Estado do municipio? Acabas de falar 30 minutos ou así. Son as 11:30, empezamos o pleno ás 10. Iso é imposible, Paco. En todo caso, non sería o culpable de que isto dure máis do que ten que durar. Digoche que se fan falta máis minutos non hai problema, vale? Se non teño efectivamente esa queixa.
e a máis sabe que son partidario de que todo o mundo se necesita algo máis de tempo que se sexa flexible. En todo caso, que me preocupa que neste pleno pois se falen de cousas de Lalín e que se saquen cousas para adiante. Ben, nós temos esta moción porque, bueno, estamos preocupados desde hai moito tempo, como entendo que a maioría desta corporación ou da cidadanía, na situación na que se atopa, non algo novedoso, sino na que se atopa o centro antigo chamado Sagrado Corazón e agora Ascentia School desde hai varios anos, e onde nos atopamos incluso cunha situación de rutina de que vemos como cada ano pois salta 2 ou 3 veces situacións que parece que xa está abocado ao que é o peche, coa consecuencia gravidade e inestabilidade que isto xenera, non? A nivel xeral e directamente, desde logo, o persoal que ali traballa e, en especial, obviamente, para os pais e nais polas súas crianzas. Nós creemos que para nós, como BNG, é fundamental garantir, e estamos moi preocupados, desde logo, en que se corte ante este concurso de acreedores calquera dúbida que poda existir respecto á viabilidade de dito centro. Entendemos que é un centro para nós incuestionable e que, ademais, non hai alternativa posible a dito centro no que é a nosa vila, o noso concello, incluso abocaría a nenos e nenas xa non terá que desplazarse a centros educativos do rural, sino a outros concellos para dar cuberto e oferta. E, ademais, estamos falando, se non somos hipócritas, e por iso nós temos unha proposta tan clara como que o asuma a Administración, estamos falando dun centro cun alumnado suficiente para manter todas as súas unidades. Estamos falando, insisto, dun centro vivo, un centro que aumenta, incluso con todos estes problemas, a súa matriculación, que leva 2 anos sin perder, desde logo, ningunha das unidades que ten adxudicadas. Nós, e por iso dicimos que non podemos ser hipócritas, porque parece que estamos falando dun centro privado, pero na práctica é un centro sostido maioritariamente con fondos públicos. E entón, o que nós, obviamente, como defensores do ensino público e de calidade, o que máis sentido nos ten e que, desde logo, entendemos que é a solución a esta agonía constante e para poñer fin, ademais, ao problema de fondo, que nós tampouco evitamos falar del, que é auténtico, que o Partido Popular, a Consellería da Xunta, o noso veciño Román Rodríguez, lle está permitindo que se produza con este centro nos últimos anos, é auténtica especulación en facer negocio coa educación dos nosos nenos e nenas. Eso parécenos gravísimo. Estamos vendo como un concurso de acreedores tan indecente que se atopa nos seguintes termos, onde o centro educativo rexistrado, o que son a parcela e as instalacións, está a nome de Ascentia School S.A. E despois, a nome de Ascentia Lalín, está que a empresa en concurso está, por decir así, o que é exclusivamente o concerto coa Xunta. Isto é indecencia real da situación e a especulación que vostedes lle están permitindo. Eu escoito os responsables da Xunta de Galiza garantirlle aos pais que non hai problema e que garanten o curso que ven e desde logo, ante un concurso como que se atopa este centro, ou están mentindo ou teñen información, ou desde logo están consentindo que non poden. Mira, eu só traerlle aquí de 2 xornais que non serán nada sospeitosos de ser, ter a mínima simpatía polo BNG. Un, o Diario Vasco, 19 de xuño do presente ano, titular: Ascentia School vende el edificio que albergaba el Colegio Carmelo en Donostia a una empresa inmobiliaria. Punto 1. El Mundo, ni máis ni menos. A empresa que cerrou la Escuela Infantil Benito de la Moreza está vinculada a la quiebra de otros negocios educativos y sanitarios. Espera, Paco, espera. E di textualmente: en Donosti
Por exemplo, compraron un centro por 5 millóns de euros e tras cesar a actividade docente vendérono por 12,5 millóns. A mesma operación repetiuse en varias localidades de Galicia, País Vasco e Cataluña, donde en moitos casos os edificios acabaron en mans da administración. A través de Ciencia School adquiriron colexios con dificultades económicas. Algún destes centros xa pechou e obtiveron enormes beneficios na venta dos seus inmuebles. Isto son noticias deste ano, desta empresa, e isto que lle están permitindo, e para nós é gravísimo, e por iso pedimos que o único xeito de cortalo, o único xeito de garantir un ensino igualitario, público, de calidade, manter os postos de traballo, onde teñen demostrado, desde logo, eu tamén quero facer un recoñecemento aquí aos profesionais que ali traballan, a súa capacidade para traballar nunhas condicións insoportables nos últimos anos, insoportables, que desde logo para nós o xeito de garantir, insisto, porque entendemos desde o BNG que na LIN é implantexable que desaparezca este centro e que a Administración asuma. E non pasa nada, non sexamos hipócritas, porque como é concertado, a Administración é a que está poñendo o maior número de cartos con diferencia. Imagínense tamén vostedes o panorama que sería que este centro pechara e a escola infantil, que solución teríamos a ela? Absolutamente cero. Absolutamente cero. E xa non falemos das indecencias que se teñan acontecido na escola infantil. Porque, por exemplo, co tema do profesorado, a Xunta pagalle directamente o profesorado, pero coa escola infantil vimos, e todos sabemos, como Educación lle paga o centro e as traballadoras da propia escola infantil estaban meses e meses sen cobrar. Por lo tanto, para nós é a proposta que ten con complicidade administrativa, que en todo caso resolvible, como se fixo en Euskadi, e hai a experiencia de que é viable, e que en todo caso, obviamente, se tería que formalizar no Parlamento, pero que en todo caso entendemos que é moi importante que, porque sempre é o mesmo, salta o problema, un problema máis, outro máis, e a Xunta de Galicia, a súa estrategia, eu garanto que para o ano non hai problema. Non, pero isto vai chegar un momento que sí que non vai ter solución. E, por lo tanto, para nós, insistimos, a solución para rematar con todo isto é, desde logo, que clarísimamente, e así o dicimos, pase a formar parte da rede de centros públicos da Xunta. Gracias. Gracias, Paco. Turno para o PSOE. Anxo Álvarez ten a palabra. Moitas gracias. A ver, non me vou estender demasiado porque creo que Paco xa explicou a parte máis preocupante desta historia, que hai un componente especulativo demasiado elevado en toda esta historia. Nós, en primeiro lugar, dentro do Partido Socialista, queremos aproveitar este pleno para transmitir a nosa solidariedade a toda a comunidade educativa, os profesores, as profesoras, os pais, as nais, os alumnos e o personal de servizos do Colexio Ciencia School, porque veñen soportando realmente unha situación calamitosa nos últimos anos. E, en segundo lugar, para nós é evidente que esta empresa non está á altura das circunstancias. Nós podemos entender perfectamente que unha empresa teña problemas económicos, pero non podemos aceptar de ningún xeito que eses problemas económicos repercutan negativamente na saúde dos traballadores, na súa economía e na calidade dos servizos que recibe o alumnado do centro. Hai moita xente afectada, non é unha situación puntual, é unha situación que se repite todos os anos con demasiada frecuencia e é consecuencia directa de poñer os intereses económicos diante do dereito á educación. Neste sentido, hai que recordar que a función da Consellería de Educación é garantir unha educación de calidade. De ninguna maneira é rescatar a empresas privadas. Hoxe, ademais, hai no xornal unhas declaracións do alcalde que, lonxe de tranquilizarnos, nos preocupan un pouco máis, porque di que a Consellería de Educación garante o pago delegado a todo o persoal incluído no acordo. E nos preguntamos que pasa co persoal que non está incluído no acordo, que pasa co personal de servizos, que pasa coas mestras da escola infantil, que pasa cos proveedores
deste centro. É dicir, nós pensamos que é necesaria moita máis transparencia neste asunto e non chegar á situación que chegamos o ano pasado, a 10 días do comezo do curso escolar, cun montón de pais buscando alternativas, chamando seguramente a moita xente, a moitos concelleiros desta sala, buscando alternativas porque pensaban que non podían empezar o curso escolar con normalidade. Por lo tanto, nós vamos a votar a favor desta moción. La LIN necesita un centro educativo que funcione con normalidade. Sabemos que, como dixo o voceiro do BNG, esta non é unha solución sinxela, pero tamén sabemos que é posible facelo. Moitas gracias. Gracias, Anxo. Ben, bos días a todos. Dende Compromiso por la LIN, como primeira forza da oposición, xa queremos adiantar e expresar o noso apoio a esta moción, entendendo que se trata dunha cuestión de interese público que afecta directamente ao presente e ao futuro dos rapaces e rapaces de la LIN, porque non sei se saben, pero a día de hoxe os nais e os pais dos cativos deste centro teñen esa incertidumbre e ese medo de non saber que vai a pasar ca educación dos seus fillos. A defensa dunha oferta educativa ampla, de calidade e adaptada ás novas realidades sociais é unha responsabilidade compartida por todas as administracións e forzas políticas. O proxecto de Science School representa unha aposta por un modelo educativo alternativo que xa conta co respaldo de numerosas familias e que contribúe a enriquecer o panorama educativo de la LIN. Por ese mesmo motivo, consideramos que é necesario que dende a Xunta de Galicia se presente a colaboración institucional precisa para facilitar a súa implantación e desenvolvemento. E máis, tendo un conselleiro de Educación que é veciño noso e queremos pensar que vai a mirar por este asunto. Dende o noso grupo mantemos o compromiso firme cunha educación plural e innovadora e accesible e por iso o noso voto xa adiantamos que vai ser a favor. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Iria. Turno para a concelleira de Educación, Begoña Blanco. Pois moi bo día a todos e a todas. Primeiro, dicir que, por sorte, temos a Xunta de Galicia rexida polo Partido Popular, dando un brillante exemplo en moitas áreas, pero en educación a verdade é que, se nos comparamos con outras comunidades autónomas, estamos moi por encima en todos os niveis. Os centros educativos nunca estiveron tan ben como ata agora, con tantos servizos, con innumerables melloras, con unha atención pedagóxica brillante, con máis persoal que nunca e con unhas instalacións que hai que sacarlle o sombreiro. Primeiro, dicirlles que xa lles adiantamos que esta moción a vamos a votar en contra por varios puntos que vostedes presentan nesta moción. En primeiro lugar, poñen de relevo unha suposta indefensión das familias. E digo suposta porque nós, contrastando coa Xunta de Galicia e coa Consellería correspondente, só nos transmiten tranquilidade. E quero reiterar tranquilidade. Non sexan tan catastrofistas, señores do BNG. Tanto a Consellería como a Administración concursal mantiveron diversas reunións. E froito desas xuntanzas transmitiúsenos que a continuidade do centro está garantida para o inicio do vindeiro curso con total normalidade. Polo tanto, os acordos establecidos mantéñense nas mesmas condicións e reitero que a Consellería de Educación cumpre cos seus compromisos baseándose nos principios de legalidade e transparencia. Non hai, por tanto, base para falar desa indefensión da que vostedes falan na súa moción. En relación con outro punto que vostedes poñen na moción, que é o mantemento dos postos de traballo e o pago dos salarios, que vostedes mencionan tamén, compre lembrar que o actual período de concerto educativo está vixente entre setembro do 2023 e setembro do 2029. Dicir que o Escentia renovou as súas unidades concertadas e, como acontece en todos os centros, estas serán actualizadas este ano en función, lóxicamente, das necesidades reais. Tamén é necesario recalcar que o convenio da Consellería de Educación garantiza o pago delegado a todo o persoal incluído no acordo. Isto quere dicir que a estabilidade laboral e o cobro dos salarios están totalmente protegidos por un marco legal e contractual vixente e, por tanto, non existe ningunha ameaza inminente que xustifique esa alarma da que vostedes están a falar.
Tamén a súa moción fala das necesidades de defensa do ensino público, algo a verdade que me sorprende. Dende aquí quero dicirlles ao persoal do BNG e tamén a todos os que nos están escoitando que debemos de estar orgullosos e ben orgullosos do ensino galego, do ensino rexido pola Xunta de Galicia, xa que este destaca en moitos aspectos, tanto a nivel nacional e internacional. Eso non o dicimos nós, eso dinos numerosos informes publicados. Todo iso é gracias a políticas comprometidas, por suposto, do Partido Popular. Dasme 2 minutiños máis. Todo iso é grazas ás políticas comprometidas, por suposto, do Partido Popular, que invirte por alumno 8.075 euros, 1.000 euros máis que a media estatal. E, finalmente, a proposta que vostedes fan de asumir a integración do centro na rede de ensino público, señores do BNG, deixa moitísimo que desexar pola súa parte. Digo porque, ao final, están ignorando completamente a parte legal, a parte administrativa e tamén económica que eso supón. Ademais, ignoran tamén que a Xunta de Galicia está garantindo xa a súa continuidade, pero son as familias, por suposto, as que teñen a última palabra de poder elixir onde queren levar os seus fillos. Na maior parte, como saben, elixen leválos a centros públicos. E por todas estas razóns consideramos que a súa moción carece de fundamento, xa que as cuestións que vostedes están a abordar, moitas delas xa se están xestionando, outras xa foron xestionadas pola Consellería de Educación. Dicirlles a todos que votar en contra desta moción é votar a favor da tranquilidade das familias, da seguridade dos postos de traballo dun sistema educativo galego, que xa é modelo de calidade e equidade para toda España, xa que nós imos por diante en moitísimas cuestións no modelo educativo en todos os nosos centros. Gracias, Begoña. Turno para Paco Vilariño. Ben, eu, si antes parabenicei a Teniente Alcalde, de verdad, a peor intervención que escoitei na miña vida nesta corporación é a que acabo de escoitar. Eu, primeiro, creo que nin tan... No, pero non, digo políticamente, digo argumentalmente, non... Digo, non de... Digo de argumentos, non con isto pretendo faltar a... Digo, como eu podo ter moitas... Pero digo, eu creo que nin leo a moción. Primeiro, estou convencido que nin a leo. Fala de varios puntos. Esta moción, se a lee, só ten un punto. Textualmente, logo, non falar do que realmente o BNG trae aquí, do que é o problema, onde unha consellería que aplica xa últimamente políticas de Vox a nivel de control ideolóxico e dun veciño de Lalín, dun veciño de Lalín. Home, eu entendo que vostedes teñan o papelón de ter que defendelo, pero, home, desde logo, como para presumir e poñelo como referente de algo, creo que é bastante difícil e que, efectivamente, o talibanismo político pode levarnos a ter que facer esos papéis en todos os partidos, pero que, desde logo, non é un espello onde mirarse máis que evidente. Mire, vostedes chegou a decir que vostedes transmiten tranquilidade. Explíquennos, se non é certo, que no boletín oficial do Estado, do 10 de xuño deste ano, aparece o concurso. É mentira. Vostede leuno? Non. É mentira. E di vostede, nós transmitimos tranquilidade frente ao seu catastrofismo. Oi, vostede, pero hai un concurso ou non? E hai un concurso onde a empresa fraccionou e se quedou coa parte que vale a das instalacións no que non está en concurso, e a que está en concurso é precisamente a que ten relación con vostedes, que é a parte concertada, a parte dos cartos que a Xunta lle transmite. É certo ou non? Pregunto. Non teñen idea, claro. Sabe sobradamente que sí, pero di, nos transmitimos tranquilidade porque a Xunta o garante. Dígame vostede como a Xunta pode garantir nun concurso semellante cousa. Dígamo. É imposible. Agás que a Xunta, obviamente, como dixen, este no meollo da cuestión, e obviamente digo eu que algo que nos costa moitos cartos públicos, pois o mínimo que a Administración informara de como está. Que mentira dicir que garantiza que todo o persoal vai cobrar.
Eso, desde logo, as persoas que estén escoitando, está garantizado, se isto sigue adiante, os da concertada. Vostedes saben de sobra, eu supoño que a xente que traballa ali, que non está cobrando da Xunta, escoitarlle a vostede, decir que está garantizado e que non somos catastrofistas e que non é certo que dicimos, tenlle que ser terrible de escoitar por parte dun goberno. E depois, claro, entrou en plan Ayuso, eso ya é superior. Claro, eso ya é superior a vostede. Digo Ayuso ideolóxicamente, prefiro a vostede que a Ayuso. Pero cando di, home, a súa proposta, claro, deixen que as familias escollan onde queren. Home, claro, el tema del privado mola, verdad? Entón, claro, e el privado pagado con cartos públicos, pois mola ainda moito máis. Eso é o seu modelo. Cos cartos públicos, verdad, facemos negocio. E o que hai de fondo, neste tema, se me permite, é que vostedes permiten e están no fondo da cuestión de que unha empresa indecente, con actuacións indecentes, como lle acabo de dicir, a nivel estatal, faga do ensino un negocio. E iso é o grave da súa actuación. E quen quere ir á privada que vaya. Claro que sí, faltaría máis. Pero que o que non pode ser é que a administración este poñendo moitísimos cartos e permita esta situación precisamente de especulación e de fraude, e, polo tanto, a proposta para rematar con eso, entendemos, e garantir os postos de traballo e, sobre todo, garantir a estabilidade e a tranquilidade das familias polas súas crianzas é a proposta que nos lle facemos. Remataches. Sí, gracias polo tempo. Ben, perdón por ausentarme, Paco, non é que non te quixera ir, é que levo 3 botellas de auga, porque me dicen que tal, e teño que ir ao baño. Por certo, cando se vai ao baño, eu non o digo por daqui, xa sei que vos non te desculpa ninguna, porque ese baño van moitos. É conveniente que ao acabar de fazer as necesidades, hai un botón así de color plata, á altura da petrina, hai que lle empuxar. Porque se non é automático. Algún debe pensar que é automático e marcha. Por favor. Non vos lo digo a ningún vos, supoño que ningún de vos sería. Pero alguén foi, Arre, concho. Quítache as ganas. No, pero, oye, se ainda foran, como dixo outro, se ainda foran aguas menores, ainda bueno, ainda tiñas... Ben, bueno, bromas aparte. Paco, eu xa explicou Begoña. A ver, o que pasa co Sagrado Corazón, cos Ciencia School, todos o sabemos. O que está ocurrindo ali, máis ou menos imaginámonos. O que é certo é que hai que ser razonables. E a Xunta está facendo ben a súa labor, por moito que te digas o contrario. A Xunta non lle toca máis remedio que falar ca administración concursal, porque é que agora mesmo ten a batuta. E a Xunta falou ca administración concursal, e a min transmiteume a Xunta de Galicia, en concreto o inspector, díxome que a administración concursal lle había dito que non peligraban para nada as matrículas e aqueles que teñen toda a intención do mundo de sacar para diante o colexio e que o van sacar. Eso é o que lle dixo a administración concursal á Xunta, que teñen toda a intención de sacala e que o van sacar. O colexio é viable, porque os colexios concertados son todos viables, porque che paga o principal, paga a Xunta de Galicia ou a administración. Por lo tanto, van a sacar para diante, sabe que é unha empresa privada. Hai cousas da empresa que non lle gustan a moitos, a mí tampouco, porque eu, por exemplo, que se desgregara a unidade productiva do que é o edificio, a min pareceme, eu respeto que o xuez o fixera, pero pareceme que non é de recibo, porque ese edificio só vale para esa unidade productiva, non vale para outra cousa. Ao mellor noutros sitios non teñen a calificación que ten, pero en Lalín eso está calificado exclusivamente para uso escolar. Por lo tanto, calquera, se se queda sen actividade docente, ese solar non vale para nada. Por lo tanto, é un erro. Noutros sitios ao mellor non. Por lo tanto, a ver, o colexio vai seguir, estade tranquilos, non vai haber problema. Sei o que opino eu, o que penso eu, o medios concursal é o que di, e logo o que a mí me gustaría, o máis pronto que tarde, que resolveran a administración concursal a ver que é o que hai que facer para a viabilidade do centro, que les din que é viable,
que habrá que fazer algún reaxuste, e, bueno, é claro, é xa sobre os temas da empresa de que pediran ese tipo de concurso tan especial de separar a unidade productiva que yo aceptaran, eu aí non entro, non o entendo, pero non entro. Pero, en todo caso, eu creo que vai seguir o colexio Paco. Vamos a votar en contra, pero por o que digo, non porque non estemos de acordo, eu entendo que vos, como oposición, queredes quitar rentabilidade política, é legítimo, non digo o contrario, pero, lóxicamente, eu creo que a Xunta aí, con respecto a iso, está facendo as cousas ben, como os faría con calquer outro de Galicia, nin máis nin menos, porque asumilo para a Xunta, pois, non ten precedentes. Sin máis, votamos entón. Marcos. Votos emitidos 20, a favor 9 os da oposición, en contra 11 os do Partido Popular e abstencións 0. Queda rexeitada. Imos co punto 11, rogos e preguntas. Quen pregunta? Paco ten a palabra. Eu dúas ao concelleiro de Obras. A primeira sobre a Rúa da Ponte, onde nós, recentemente tivemos unha reunión ali con varios veciños e veciñas e efectivamente somos coñecedores neste pleno de que se tomaron medidas por parte da Concellería ao respecto. Entón, quería preguntarlle, todas as peticións que ali nos fixeron, que son moi de sentido común, en que estado se atopan, e depois unha última tamén, respecto que cando se vai conectar o sumidoiro, facer a conexión, poñelo en funcionamento, está feito, o que falta é, obviamente, o que é a conexión do sumidoiro de Agurchave. Cal sumidoiro? Cal sumidoiro? O de Agurchave. Sí. É o do bombeo, sí. Sí, está feito, o que falta é poñelo a andar. Vale. Máis preguntas? Vos algunha? Anxo, ten a palabra. Sí, a ver, o pleno pasado fixen 3 preguntas sobre os volardos das rúas Maruja Gutiérrez, Montefaro e Rosalía de Castro. Están agora, tiñan que estar, esas respostas tiñan que estar antes de empezar o pleno. Tiñan que entregalas vostedes antes de empezar o pleno. As respostas non estaban, non as entregaron. Pero eu no pleno pasado creo que respondín en boche. No, sobre os volardos non responderon nada. Non responderon nada. Non. Esa faltaba, xa falei con Secretaría. Posiblemente a de Mario. Pero que queres saber dos volardos exactamente? Por que chocar ali un coche? Eu quero que respondan. Non, un coche non, responderon varios coches e varias personas tuveron accidentes a causa deses volardos. Ustedes sábenlo perfectamente. Pero ti non contas toda a verdade, Anxo. E eu fixen... Ti non contas o que pasou con ese coche que montou por riba de dúas chismas. Non é un coche, repítolle, non é un coche, pero aquel que puñías ti, o que dicías ti era aquel que montou por encima, sabes perfectamente o que pasou. Eu repítolle a pregunta, si quere, díxenlle que hubo accidentes, que varios vehículos sufriron accidentes a causa dos volardos. É o que lle dixen. Como accidentes non, eu mencionei, perdón un segundo, por favor, perdón un segundo. Eu mencionei unha normativa de accesibilidade que di claramente as características que teñen que ter os volardos e onde poden estar situados. Entón, en todo caso, fixenlle 3 preguntas para que vostedes me aclaren ou que me digan cal é o seu punto de vista. Pero respondoches agora, se non che responderon, respondoches agora. Faime, a primeira cal é? Dime cal é, repíteme. Están respondidas. E logo, por que non se lle pasaron? O que pasou aí? Na acta vai, a entidade da acta vai ter ti respondiches a todo en conjunto. É moi difícil. No, a ver, como a todo. Pero non teño un conveniente en responderches outra vez, non sei. César, podo falar en un segundo? A ver, eu preguntei xa antes por estas preguntas, fun falar a Secretaría, en principio foi un erro porque parecía que todas estaban contestadas, respondidas, e non, esa en concreto non estaba, xa se lle dixo, e, dende a bancada do Partido Popular, xa levaron as respostas agora mesmo, evidentemente agora mesmo non temos porque se levaron agora. Ben, pois eu que che podo dicir desas preguntas é que vamos estudiar o caso e vamos mirar como facemos, vamos facer o mellor que sepamos.
A ver, é o que non podo dicir outra cousa. Pero están estudiando sacar os volardos. Están estudiando sacar os volardos. Pero é que non imos sacar os volardos. Que está preguntando. Pero non nos imos sacar. Xa estou respondendo, non nos imos sacar. Está respondido, non? Vale. Non, nada máis. Xa veremos se os van a sacar ou non. A ver, vamos a ver. Nos, os volardos van desaparecer todos de la LIN, todos de la LIN, no 2050. Cando, non sei, ao mellor xa non estou de alcalde, pero xa podedes sacar vos. Van desaparecer todos da LIN cando fagamos esa calle está dentro do que é a Amendoa Central. Esa calle, cando sea a Amendoa Central, non vai ter volardos. Como non vai ter a Rosalía de Castro? A Rosalía de Castro ten os mesmos volardos, os mesmos, desde sempre. Por certo, tamén gobernastes vos con ela así, con eses volardos feitos e nos quitaste. Entón, a Rosalía de Castro ten eses volardos exactamente igual que eu quero quitalos, claro que os imos quitar, pero imos quitar cando teñamos o plan feito, cando teñamos todos os aparcamentos accesorios e cando pillemos un coche nunha acera, porque ti, cando fixeches unha crítica a eso, non dixeches toda a verdad, porque é certo que ali un coche embarrancou encima de dous, pero ti sabes perfectamente polo que foi. Pero como un coche, que me consta nunha ou tres accidentes graves. Os camións pesados teñen que maniobrar para entrar nesa rúa. Os camións pesados xa non tiñan que entrar por ali, vale? Pero a realidade é que entra. Bueno, pero non tiñan por qué. Oye, se eu vou por un sitio, por unha dirección prohibida, non podo ir por unha dirección prohibida. Outra persona 2 semanas de baixa porque que non tes razón, Anxo, que non tes razón. É a foto que puxeches, a saber se teño ou non teño razón. A foto que puxeches no perfil, sabes que puxeches a mala fe, porque sabes o que pasou con ese accidente, non? E se non o sabes, pois debías saber porque vives aí ao lado. A ver, cal das 2 últimas que puxe? Non sei, ao meu tampouco sigo o teu Facebook, non sigo nin o meu. Parece que sí. Bueno, meu sí. Igual non sigo usted, pero sigue alguén. Claro, porque están pendientes do que poño deixo de poñer. Ben, a ver, nós imos quitar, os volardos son un incordio. A ver, a min dame rabia ver, por exemplo, os que hai aí, na calle ali frente á Casa do Gato, aqueles volardos que parecen de non sei que, parecen ali uns pitorros para arriba mal feitos, dame rabia velos porque parece que choca hasta ca vista. Aquilo, lóxicamente, hai que arreglalo, hai que quitarse os volardos, hai que quitar os da Rúa do Faro, hai que quitar os da Rúa Maruja Gutiérrez, e hai que quitar, os que primeiros que imos quitar son os da Rúa Rosalía de Castro, son os primeiros que imos quitar. E vamos botar unha plataforma pequena encima do asfalto para que quede todo ao mesmo nivel e vámonos quitar, porque ali como xa hai unha, digamos, xa é sabido de todos que ali hai terrazas por todos os lados, pois é o que non quere que a xente que, home, non porque tomen máis da conta, senón que de repente sales ali e non ves o burato e pegaste un leñazo, eu vin ali a tropezar xa a varios, non? É un hasta casi que eu. Entón, obviamente, ali están as terrazas todas cheas e cando poñen as terrazas na rúa, se non controlas, se sales da rúa para a acera, pegaste porque nos outros sitios velos, pero ali xa non nos ves. Entón, esas son as primeiras que imos quitar. A miña idea é cortalas todas, quitar o asfalto e botarlle cemento, como ten a Rúa Montefaro, para que quede todo ao mesmo nivel, a dai. Obviamente, que a consiguiente resposta aos coches que aparquen na acera. E vámoslo facer. E depois ímoslo facer pouco a pouco en todas as outras. Na avenida, na Matemático Rodríguez, ímoslo facer na Rúa Montefaro, ímoslo facer, en todas van salir os volardos porque vai quedar todo plataforma única, todo plataforma única, e sin ningún tipo de volardos, pero cando estámoslo facendo, cando teñamos o plan feito. Xa digo, o primeiro é ter aparcamientos ás galla, e despois imos ca segunda fase. Entón, tranquilo que farémolo cando antes se poida, pero eu vin que un coche que puxeches ti, que mo pasaron a min, que eu non vi o enfermo, a min pasaron, non? Sabes o que pasou co señor que iba conducindo ese coche? Ese accidente, e se houbera un semáforo pasaría por riba del. Non sei a cal se refire, o que puxen a semana pasada ou o que puxen hai 2 semanas. Porque é todas as semanas. É un que me pasaron. É todas as semanas. É un que me pasaron. Bueno, Anxo, xa che dixen o que vamos facer, vámonos quitar. Sí, pero primeiro díxome que non se iban a quitar. A ver, agora mismo, xa che digo, mira, a prelación, primeiro a Rosalía de Castro, primeiro. Segundo,
ali onde o gato. Bueno, na calle, no tramo onde está o museo. Aquilo é Matemático Rodríguez ou xa é Ramón Aller. E que ese tramo, aí xa é Ramón Aller, me parece, desde aquí. Ese trazo, que hai que quitar eso, que é horrible. Ali puxarse para que a xente non aparcara, pero é horrible. E despois vamos quitar os da calle Montefaro e os da calle Rosalía, os da calle Baruja Gutiérrez. Mais ou menos nese orden, vale? Vaise quitar, pero no seu momento puxeronse. Por certo, tamén xo digo, e non quero con isto botar valor fora. Ese proxecto, nós executamos un proxecto que deixou feito co tripartito, pero non lle poño pegas porque eu pude quitar os volados e nos quitei. Pero o proxecto era voso, vale? O proxecto era voso. Eu pude quitar os volardos. Mire, as infografías que vostede presentou en prensa, polo menos os veciños da rúa, e aparte eu estuve na presentación que fixo vostede na rúa Montefaro, e vostede e ninguén nomeou os volardos nesa presentación. É igual. Na infografía que sale en prensa referente a rúa Baruja Gutiérrez non aparecían os volardos. É igual, que máis dá, eu pude nos quitar, non nos quitei. O mellor estaban os volardos, pero os veciños non os sabían. Eu pude nos quitar, Anxe, eu non eximo a miña responsabilidade, punto. Pero poñense volardos para que a xente non aparque encima das aceras, porque aquí aparcan hasta encima do guardia municipal se nos está quieto. Hai outros sistemas que son máis seguros para as persoas e para os vehículos. Sí, home, sí. Ahora vas a inventar ti a cuadratura do círculo, sí. O sea, ti quere decir, mira, quítanse ali os volardos e queres ver que aquelas aceras están cheas de coches, iso facto. Eu dixen que se sustitúan, fíxelle un robo tamén, dixen que se sustitúan por outros sistemas máis seguros para peóns e vehículos. E ten un exemplo nunha rúa moi próxima, na Wenceslao Calvo Garra. Na Wenceslao Calvo Garra, recórdoche que hai unhas luminarias que fan de volardos e logo hai unhas luminarias máis pequenas que, por certo, algunhas xa arrancaron, que pegan uns coches contra elas, e vai ver. E dos golpes que levan vai ver. Como me podes poñer de exemplo eso, home? E ponme de exemplo outra cousa, pero esa que pega a xente contra elas están ali medias arrancadas. Sí. Porque a xente aparcando pasa por riba delas. Por que non aparcan na calle enfrente onde está un aparcamiento, subindo á izquierda? Porque ten precisamente ser volardos. Aclarado, Anxo. E se non che está aclarado, eu non che podo aclarar máis. Bueno, é difícil entender. Alba, te la palabra. Bueno, vou ser rápida. Nos últimos días saía en prensa unha nova na que a Valedora do Pobo lle daba un ultimátum ao alcalde de Lalín atendendo á falta de transparencia do Concello de Lalín en relación coa RPT, coa relación de postos de traballo. Gustaría non saber se ten pensado seguir con este modus operandi negando acceso a expedientes a quen o solicita, demostrando así unha falta de transparencia absoluta. Gustaría non saber tamén a que se debeu non dar resposta aos requerimentos da Valedora do Pobo tal como se lle solicitaba. Outra pregunta, esta creo que o leva a Carmen, non sei seguro. Bueno, a estas alturas, nos últimos anos, xa saíran as bases para solicitar as axudas á compra de material escolar dos cativos e cativas, as axudas do Concello, me refiro. Lembro, por exemplo, que no ano 2023... Estás neso. Tiñas razón. Bueno, vale, Carmen, porque normalmente salía vamos maio... a responder todo ao final, porque senón convertimos as preguntas en debate. Mira, as preguntas xa non respondo máis en vivo, sablo, se preguntades se matei a alguén, entón vou dicir que non. Pero senón, respondo as todas por escrito ao día seguinte. A mí parece o día seguinte non, o pleno seguinte. Por senón, convertimos as preguntas en debates, punto. Pregunta o que queiras. Sí. Nada, preguntaba que se iban a sair, porque normalmente saían en maio, están todos os pais a espera disto. Nada. Perfecto. E logo, por último, creo que teño aquí outra, na relación de decretos na que se deu conta neste pleno, viñan algúns de novas baixas por inscripcións indebidas no padrón municipal que se levaron a cabo a petición dos propietarios das propias vivendas nas que estaban esas persoas empadroadas. Gustaríanos saber se agora sí se está levando un seguimento destas posibles irregularidades, máis que nada porque dixeron que isto non estaba acontecendo e que non había ningún propietario que estivera metendo por rexistro este tipo de solicitudes, e tamén atendendo a última noticia que saltaba hoxe na prensa, a detención de dúas persoas relacionadas tamén co caso das posibles irregularidades do padrón. E remato. As preguntas? Sí, Mario.
Sí, a ver, no ano 19 prometeron un campo de tiro nunhas das escombreiras do AVE. Aficionados a este deporte pregúntanos en que situación se atopa este proxecto. E tamén prometeron un circuito de autocross. En que fase se atopa este proxecto? Vai ser outra promesa incumprida máis? E para rematar a miña Que me pregunta... preguntes un sanchista, manda truco, Contéstame por correo despois, por escrito. Se non, convertímoslo en un debate. Acábalo Sí, de pero decir. diste que me preguntes un sanchista é grave. O que? O do autocross? Que non cumplo co meu programa electoral. Bueno, vai todo no mismo saco. Na almendra central tamén. Bueno, e remato, a ver, senón non acabamos máis, remato ca miña pregunta favorita. Vimos estes días como pediron prazo para instalar o marcador maldito, oye, chamar. Pódenos explicar que pasou? Bueno, eso, eu non teño máis preguntas. Moitas grazas. Gracias, Mario. Rafa. Ten Miguel, deixo este tipo final ou queres ti, Rafa? A ver, Rafa, dime. Digo, non sei se lle trajeron su consciente. A primeira pregunta debería ser se vostede matou a alguén, porque dixo que era a única que iba a contestar. No, que esa que contestaba en vivo, porque non podo dicir que non. Non podo deixar de contestar iso para o pleno seguinte, se non queda durante un mes a dúda. A primeira era o Concelleiro de Urbanismo, que estou interesado, porque é un tema que me interesa especialmente, ademais, pola rampa de acceso á planta do medio do parking Aldea Grande. Como está ese tema? Porque eu creo que é moi máis que necesario para que facilitar a rotación ali do parking. É un tema que aprobamos por consenso hai bastante tempo, e non sei o estado que está ese proxecto, que eu creo que é interesante sacarlo adiante, porque dentro deses... Iso foi no plan Concello, está pedido, vale. Ímolo executar, eu creo que xa, O sea que dentro dos aparcamentos disuasorios ese é dos viables, digamos. Bueno, está ben. Despois, quero felicitar ao Goberno de Lalín, benvido ao mundo das plataformas únicas. Lembro perfectamente o que se me dixo cando fixemos diante da Estatua de Loriga a plataforma única. E levo abogando pola de Rosalía de Castro moitísimo tempo, porque eu creo que é máis que necesaria esa rúa para ocio que teña plataforma única para que non se maten rapaces coas bicicletas, ni caigan de cabeza, nin persoas que seguramente pasaron a tarde ou a noite inteira en aquelarres de adoración ao Deus Baco, non? O sea, que non lle pasen este tipo de cuestións. Pero que onde dis que para a adoración? Os que andan mamaos por aí adiante, para que non... Vale. O Dios Baco, eu dicía o Dios Paco. Pensei que tiña que ver algo Paco Vilariño co tema, non? Despois que o Dios Baco. Aquelarres de adoración ao Deus Baco. Pois eu creo que Anxo Álvarez entendeu. Eu diniche Paco. Pero despois... Os que andan... Bueno, eso. Tamén felicitar ao Concelleiro de Deportes, que agora mesmo non teño moi claro quen é, se é algún asesor ou é directamente o Concelleiro de Deportes, porque teño entendido que chegaron por fin os marcadores do campo de fútbol, que levan con unha trayectoria máis longa que o Ulises de Joyce. Eu ainda teño as miñas dudas que os poñan, Pero bastantes máis anos que a travesía do Ulises de Joyce. Entón, por lo tanto, felicitaros tamén. E, por último, isto é un rogo que me permitan, dende esta tribuna de representación da veciñanza de Lalín, escollido democráticamente por eles para que faga esta labor, pois felicitar a varios articulistas que estou lendo estes días, algúns diatónicos, que, sen dúbida, dentro da súa liberdade de expresión, creo que acertan coa súa crítica ao que é a vida municipal, e isto é moi sano, e dentro da miña liberdade de expresión animalos a que se presenten a unhas próximas eleccións que sen dúbida poden provocar un punto de inflexión co seu traballo no que ten que ser o devenir do futuro de Lalín. Felicitalos, animalos e decirlle que da miña banda que estamos con eles e que moitísimo ánimo para esta labor democrática que están exercendo. Nada máis, moitas gracias. Medela. Que lle soliciten á Xunta o arranxo da PO 203 desde Viletuxa á Cruz da Grada, porque dentro de pouco xa non será nin a arrimar. Pero que ten o asfalto malo ou ten buratos? Si, xa ten buratos, xa ten puchancas, está moi mal, moi mal, moi mal.
Eu creo que xa o pedimos, está pedido. Eu non sei se estará o proxecto feito ou non, pero bueno. Non sei, interesareime por ela, a ver. Moi ben, vale, moitas gracias. Algúnha pregunta máis? Pois entón levantamos a sesión, moitísimas gracias.